Bos días, señoras e señores deputados, funcionarios da Casa, medios de comunicación, público que nos acompaña, bos días, benvidos ao pleno ordinario da Corporación Provincial correspondente ao mes de xullo, comenzando a orde do día pola aprobación se procede da acta de sesión celebrada o día 24 de xuño de 2025. Algúnha cuestión á acta? Non hai, por tanto, votamos. Votos emitidos 24, a favor 24, non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 2, que é unha declaración institucional pola convivencia, seguridade e respeto a todas as persoas. Isto hai un acordo dos tres grupos asinado polos voceiros, por tanto, non creo que haxa intervención, sometemos a votación. Votamos. Votos emitidos 24. Non vale o seu voto, señor Castosa. Señor Castosa, digo que non vale o seu voto porque entrou cando estábamos votando. A partir de agora sí, pero ese voto non vale. Por tanto, eran 24 votos a favor, non hai votos en contra nin abstencións, e queda aprobada tamén por unanimidade dos presentes. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 3, que tamén é unha declaración institucional con motivo do Día Internacional contra a Explotación Sexual e a Trata de mulleres, nenas e nenos. Tamén hai un acordo asinado polos voceiros. Por tanto, sometemos a votación. Votamos. Agora sí, votos emitidos 25. A favor 25, non hai votos en contra nin abstencións, queda tamén aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que é unha proposta relativa á aprobación definitiva da actividade económica e do réxime xurídico do Centro de Atención a Persoas Maiores de Becerreá. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno do día 22 de xullo ditaminou... Espere. Disculpen. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno do 22 de xullo ditaminou favorablemente por maioría, coa abstención dos señores deputados don Héctor Manuel Corujo González, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, ditaminou favorablemente a proposta presentada e acordou elevala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señora secretaria. Agora pode apagar o micro. Para expoñernos a iniciativa ten a palabra don Pablo Rivera. Moi bons días, señor presidente, señoras e señores deputados, medios de comunicación, público que nos acompaña. Hoxe traemos ao pleno, pois, de novo unha proposta fundamental para seguir avanzando na atención a maiores na nosa provincia. Como xa teño dito en repetidas ocasións, hoxe se trata de aprobar definitivamente a actividade económica e o réxime xurídico do Centro de Atención a Persoas Maiores do Concello de Becerreá. Este proxecto, que nace cun claro obxectivo social, responde ás necesidades dun concello no que o envellecemento, ao igual que outros moitos desta provincia, é un reto evidente e urxente. Dende a Deputación de Lugo, tampouco me cansarei de repetilo, e o facemos por pura vontade política, asumimos competencias que, como xa dixemos tamén en moitas ocasións, non nos corresponden e ten atribuídas a Xunta de Galicia do Partido Popular, pero é que a nosa responsabilidade política fai que as consideremos imprescindibles, sobre todo, para garantir que os nosos maiores reciban os cuidados e a atención que realmente se merecen. Repito que o noso compromiso e o do presidente cos centros de atención a maiores é absoluto. Pero vayamos ao fondo da cuestión, xa o dixen tamén no pasado pleno, señores do Partido Popular, a súa estrategia en relación aos centros de maiores, e sobre todo no caso de Becerreá, podíamos decir que é clara, pero eu xa non o teño tan claro, porque, bueno, vostedes o que están a facer como estrategia de oposición unha campaña de obstrucción, de
disfrazada en moitos casos de participación, ata outro día, porque outro día eu quedei preocupado porque vin que pasaban por BCRA dous cargos importantes do Partido Popular, a señora Paula Prado e a señora Elena Candia. Claro, eu supoño que non estarán moi contentos ca labor que está a facer o voceiro do Partido Popular na Diputación, que non lles gusta moito como está a levar este asunto, porque eu o interpreto como unha clara desautorización do seu traballo, señora Meijide. E que a señora Prado, que foi aquela que pronunciou aquela frase célebre de los bolsos que te cagas, e a señora dos Anónimos, a señora Candia, sorprendentemente pedían que a residencia de BCRA se incluíse no modelo de residencias que ten a Deputación de Lugo. E digo eu, a señora Fabiola, recentemente a conselleira de Política Social, que a que ten competencias claramente na apertura de residencias, dixo que o noso modelo estaba literalmente en ese maravilloso castellano que é a lingua oficial do Goberno da Xunta de Galicia, hundido e quebrado. Entón, eu o que non teño moi claro é cal é a súa estrategia. Si a da secretaria xeral, a señora Paula Prado e Elena Candia, de incluir o noso modelo no modelo de residencias, pois se din eso, supoño que non será tan malo, ou o da señora Fabiola, que dice que está hundido e quebrado. Eu non me entero moi ben cal é a súa postura, porque aquí, con este tema, xa fixeron de todo. Repasando un pouco os plenos, en relación ca residencia de BCRA, o Partido Popular xa pasou por todos os estadios posibles. Votaron a favor da comisión de estudo, despois abstivéronse nos resultados, outro día votaron en contra. Non teño claro cal é o seu posicionamento, outro día dixenlles que tiña unha oportunidade única para contribuir a sacar adiante un proxecto importante para o Concello de Becerreá, non o fixeron. En definitiva, como xa tamén dixen noutra ocasión, hai 480 alegacións, moitos son formularios tipos que chegan de todos os concellos menos o de Becerreá. Pois isto non ten moito xeito. A verdade é que esta sabotaxe orquestrada, inda que teñan enganado a moita xente, a mí non me engañan, supuxo un retraso, porque atender a 480 alegacións, nada máis e nada menos, leva tempo, como vostedes saberán. O que sí saben, eu eso teño claro, que esta proposta, e por iso lles volvo a decir, xa que fixeron de todo, supoño lles costará, voten a favor, garante un acceso igualitario, unha xestión eficiente e supón unha creación de riqueza, evidentemente, para o Concello de Becerreá. Eu creo que o tempo de utilizar a demagoxia por a súa parte toca o seu fin. Os veciños de Becerreá queren esa residencia, así que pido que voten tamén con coherencia, pola dignidade dos nosos maiores, por facer o que a Xunta non está facendo, por moito que presuman delo, e por un futuro digno para o Concello de Becerreá. Moitas gracias. Moitas gracias, don Pablo. Por o Grupo Popular ten a palabra don Antonio Meijide. Moitas gracias, señor presidente. Preocúpalle, señor Rivera, a desautorización ou a autorización. A verdade que curioso a súa maneira de entender a desautorización. Cando un grupo ou cando un partido actúa de forma conxunta, precisamente o que denota é unidade de acción e de actuación. O de ir conxuntamente vostedes levan un pouco peor. No último pleno demostrouse. Pero, bueno, claro, vostede xa sabemos que sempre vai ir o que máis pague. Por eso sigue aquí despois de tantos anos. Bueno, quero empezar dando a benvida a 3 deputados que non estiveron hai un mes neste salón de plenos. Non sei os motivos, tampouco me interesan, sinceramente, pero non puderon estar presentes. Así que benvido José María Arias, benvido a Marisol Borandeira e benvido o señor Castro. Non sei se lles informaron os seus compañeiros do que aquí se votou hai un mes. Aquí hai un mes votamos esta mesma proposta, non saliu aprobada. Hoxe o debate vai a ser bastante similar, eso sí, hoxe con máis afluencia, e non sei como vai a ser o resultado. Aí sí que apelo a que vostedes analicen ben o que van a facer. Considera xusto o que propón hoxe o seu goberno, o que propón hoxe o Partido Socialista e o BNG na Diputación Provincial? Pregúntolle a estes 3 deputados, que son os que todavía non se pronunciaron. Porque, claro, votar o que lles pide o señor Tome que voten hai que ter estómago, porque é votar pola desigualdade. É votar porque unha parte da provincia,
unha parte moi concreta dos veciños da provincia, unha comarca moi concreta, paguen un 60% máis que o resto. Ese é o que lles piden. Por tanto, eu apelo á súa altura de miras e apelo a ese criterio de igualdade que teñen. Miren, o señor Tomé hoxe propón que os veciños de Becerrea da súa comarca paguen 810 euros máis ao mes por unha plaza de residencia. Se queren, trasladámoslo a 12 meses, falamos de 9.720 euros máis ao ano que o resto de veciños da provincia. Isto parecenos injusto. Así que, Marisol, José María e Iván, parece vos xusto isto. Demostrastes hai un mes que tiñais certa valentía ao pedir igualdade dentro do voso partido, e eu iso aplaudo, porque evidentemente tiñais razón. Non pode haber desigualdades nin dentro do PSOE, nin evidentemente dentro da provincia. Así que eu apelo a esa valentía que demostrastes hai un mes, a ver se hoxe se corresponde neste salón de plenos tamén. Porque precisamente igualdade é o que se demanda hoxe aquí. E por eso, pola igualdade, é polo que nós votamos en contra o mes pasado. Votamos en contra de que haxa uns veciños na provincia que teñan que pagar 10.000 euros máis ao ano pola mesma plaza de residencia que se seguen uns cuantos kilómetros máis pola A6 ou se desvían pola estrada da Tanavia apenas tamén un par de dúcias de kilómetros. Igualdade. Se queren igualdade interna, tamén ofrezcamos igualdade dende a Diputación, pero claro, igualdade para os 67 concellos da provincia. E iso é o que lles pido a estes 3 diputados hoxe. Os 3 que non sabemos o que van a facer. Os outros supoño que repetirán o voto. E o bloque, que lle vamos a pedir? Que lle vamos a pedir ao bloque? Que lle vamos a pedir ao bloque que o único que sabe facer é unha política de servilismo con tal de seguir na mesma moqueta e con tal de seguir no mesmo goberno que o señor Tomé. Que vai a facer o bloque? Pagar as fantas as que invita José Tomé. É o que fai o bloque, é o que ofrece a provincia o Bloque Nacionalista Galego. Pero a realidade desta residencia que se investiron máis de 5 millóns de euros. A realidade desta residencia é que 2.666 persoas coas súas firmas reclamaron a súa apertura. A realidade desta residencia que leva 4 anos pechada. A realidade é que hai 140 familias que non se están beneficiando da apertura desta residencia porque hai 4 anos que levan enredando PSOE e BNG en Becerrea. A realidade é que está pechada polo capricho político dun equipo de goberno do Partido Socialista e do BNG que por afán de ir contra unha persona en concreto cargan contra toda unha comarca. E isto é capricho político. E isto é o que non lle vamos a permitir. Hai 100 empregados que probablemente poderían estar traballando ali e que non están polo seu capricho. Hai unha comarca que está sufrindo as súas rencillas persoais, as súas frustracións persoais. Hai unha comarca que está sufrindo a incoherencia do BNG, que din que están en contra da privatización, pero que prefiren entregar por 0 euros de canon unha residencia para que un empresario poida ganar entre 200 e 400.000 euros limpios cada ano. E isto é o que hoxe se debate aquí. E nós non estamos a favor desto. Nós estamos a favor de que se abra en igualdade de condicións que as outras 9 residencias e que se garanta que a plaza dos usuarios vai a costar exactamente o mismo que as outras 9 residencias. Gracias, señor Mejide. Por o grupo do BNG ten a palabra don Efraín Castro. Grazas, señor presidente. Moi bo día, señoras e señores deputados, prensa e demais público que nos acompaña. Ben, señora Mejide, moito se leva debatido neste pleno sobre a atención aos maiores. E hai dúas vertientes. Unha é a realidade, que se defende este grupo de goberno, e outra é o construto que fai vostede aquí neste pleno, que fai cando viaxa por aí, e a realidade é moi simple. Hai un goberno que é o da Xunta de Galiza que tiña as competencias e o diñeiro que é importante para construir centros de atención a maiores nesta provincia e que, históricamente, gobernado por o Partido Popular, non quixo, por o que fora, o que sei, pois prefería invertir, prefería que invertiran os seus amigos da patronal de atención aos maiores, porque falan da privatización e son vostedes. Se o Partido Popular está dirixido por a patronal das residencias privadas, se non abren ninguna que non lle entreguen ás mãos privadas, se veñen aquí a falar de privatización, se que non teñen nin vergonza para eso. Pero a realidade é que
non quixeron invertir na provincia de Lugo nin cuidar as maiores da provincia de Lugo. E o goberno desta Diputación, xa hai tempo que non era o diputado sequera, decidiron compensalo, con moito esforzo, porque a Diputación de Lugo non ten os medios económicos para facer todo este traballo. Bueno, dáse ese paso, que é un mal menor, porque non o deberá facer a Diputación, pero é moito peor que os maiores estén desatendidos. Vostedes levan dicindo por activa e por pasiva que non se iba a abrir a residencia de Becerrea. Non sei cantas veces o dixeron. Mentiron. Iba a traer recortes, pero é que tería que traer un montón de folios. Estuveron dicindo os veciños que este goberno non quería abrila, cando sabían que era mentira, porque se foron dando os pasos. Vostede acaba de decir, 5 millones de euros invertiron. Dos que canto puxo a Xunta de Galiza neso? Cero. E resulta que cando estamos nos pasos finales, os que teóricamente engañan os veciños dicíndolles que defenden que se abra a residencia, póñense en contra, nin siquiera de perfil, fíjese. Podíamos saber malamente poñerse de perfil, unha abstención, non nos gusta o modelo, non sei que, pero non, vostedes prefiren retrasar para seguir estirando o chicle e seguir engañando a xente que facilitar que se abra a residencia. E despois, señora Meijide, eu non lle vou dar unha clase de como son as tramitacións e os procesos administrativos e como son as licitaciones e que é un precio de salida e que é un precio de adxudicación, pero o mellor, aunque sempre estuvo na oposición, debería sabelo. Pero falar de canto lles vai costar aos veciños agora é outra mentira. Ademais, que claro, vostede fala de igualdade, mire, aunque se adxudicara no precio de saída que pon o informe, sería moito máis barata que, por exemplo, o precio que anunciaron que iba a costar a residencia de Paradela que da Xunta de Galicia privatizada. E iso é igualdade, porque pode explicar aos veciños de Paradela porque van pagar máis que incluso a peor residencia da Diputación de Lugo. Porque, que quere? Igualdade para os de Becerrea, pero para os de Paradela non? Ou para os de Lugo na residencia de Amancio? Cal é a igualdade que defende o PP? Ninguna. A igualdade que defende é mentir, decir que non se iba a abrir a residencia de Becerrea e estamos ante os últimos pasos. E a realidade é que a residencia se vai abrir a pesar da oposición e todos os paus nas rodas que puxo o Grupo Popular. E esa, contra o construto que vostedes levan facendo moito tempo, é a única verdade. Realidade palpable e tangible. Moitas gracias, señor Castro. Segundo turno, don Pablo. Sí, eu sei que o señor Meijide lle gusta meterse comigo e con isto que levo aquí moitos anos, pois máis ou menos voulle dar un dato obxectivo, ano arriba, ano abaixo, os mesmos que a vostede, cunha gran diferencia, que eu sempre ocupei postos de xestión e vostede está na oposición. Polo tanto, é moi fácil falar e non decir nada cando non te avala ningún tipo de xestión de carácter de goberno, que é o que lle pasa a vostede. Levará 15 anos sin haber xestionado un euro. Tamén, o mellor, ten que preguntarse por que será. Bueno, dito isto, eu sigo dicindo que quen está enganando os veciños de Becerrea é o Partido Popular. Sigo dicindo claramente, e non me equivoco, digo con total e absoluta tranquilidade e claridade, con este modus operandi que vostedes orquestaron, despois disfrázanse de ofendiditos. E, home, pois quero felicitalos por esa actuación, pero a verdade, o decía o vicepresidente, o ten dito presidente en moitas ocasións, non? Vemos ali que chegan a Becerrea, volvo a repetir, Paula Prado e Elena Candia. O precio das tarifas non falan nada, pero outro día vin que salían a concurso varias prazas públicas en residencias privadas. Se vostede fixeran o mesmo, ata as prazas da residencia de Becerrea, que é a súa competencia, é a súa obriga, non só sacar plazas concertadas en residencias dos seus amigos ou de quen lle cae mellor, poderían ser incluso máis baratas que a estimación de custos que temos que as propias tarifas que impón a Deputación de Lugo. E se sumara o Concello de Becerrea, que tan interesado está en bonificar esas plazas, aínda podería ser máis.
Pero voulle dar un dato que sempre obvia na súa intervención, unha vez tras outra, evidentemente de maneira interesada. Dous datos. Un importante. Esta proposta, evidentemente, a levo como deputado da área, pero ven como resultado dunha comisión de estudo conformada por técnicos desta casa, informes técnicos. Supoño que os técnicos que lle serven para Altri lle deberían servir para aquí, ou ten máis credibilidade nos técnicos da Xunta que nos da Diputación. Iso primeiro. E o segundo, esas tarifas, vai haber unha licitación, e explicaron ben agora, xa yo dixen en máis ocasións, e sobre ese precio habrá reduccións. E sobre esas reduccións xa se recolle a posibilidade de que aqueles veciños que estén empadronados no Concello de Becerreá teñan tarifas similares ás das nosas residencias. Eso di claramente o estudo resultado desa comisión que foi elaborado por os técnicos provinciais. Así que, do que di vostede, eu non entendo absolutamente nada. Eu creo que quedan bastante retratados. Voten sí, deixen de obstruir este tipo de cuestións e díganlle á Xunta que faga o seu traballo e que concerte prazas na residencia de Becerreá. Moitas gracias, señor Rivera. Señor Mejide. Moitas gracias, presidente. Votaríamos sí, encantados. De feito, rétolle a unha cousa. Votamos que sí, hoxe e agora, pero modifiquen esta memoria e garanticen hoxe, aquí e agora de xeito oficial que os usuarios da residencia de Becerreá van a pagar exactamente o mesmo que as outras 9 residencias da Diputación. E garanticen exactamente os mesmos servicios. Se hoxe nos garantizan eso, teñen o noso voto a favor. Pero se non o fan, evidentemente estarán dando un trato desigual á comarca de Becerreá. A esos que dicen que enganamos. Se teñen a valentía de aceptar ese reto e de facelo de xeito oficial modificando esa memoria, hoxe teñen o noso voto a favor. Pero claro, hai que ter a valentía de aceptar ese reto. E evidentemente, pois, olvidarse desas guerras, complexos, medos e inseguridades que teñen internas dentro do Partido Socialista. Cando paren de pelear entre sí, o mellor, conseguirían facer algo bon para a provincia. Só hai unha realidade, señor Castro. 10.000 euros máis por ano é o que van a pagar os usuarios da residencia de Becerreá. 10.000 euros máis por ano con respecto ás outras 9 residencias abertas. E a realidade é o que pon esta memoria que teño aquí adiante. A cal lles retamos a que hoxe modifiquen e contarán con o noso voto a favor. Pero din que enganamos aos veciños. Pero, miren, confíen un pouco máis na intelixencia dos veciños. Aquí os veciños non os enganan naide, saben ler perfectamente, saben entender perfectamente, están de volta do que lles diga eu, do que lles diga calquera dos nosos compañeiros, pero sobre todo están de volta, señor Rivera, do que lles poida dicir vostede. Porque vostedes levan 4 anos mentindo, enganándolles, dicíndolles que van a abrir a residencia e 4 anos despois sigue pechada. Estiveron 3 anos mirando para o aire, e despois de 3 anos arrancaron pola presión dos veciños. E cando arrancaron non pararon de dar piruetas políticas para seguir dilatando a apertura. E hoxe sigue pechada. E teñen a mesma intención de abrir a residencia de Becerreá que de pasarme eu para o Partido Socialista. A mesma. A mesma. Pero volvo a retar. Hoxe garantice oficialmente que un veciño da comarca de Becerreá vai a pagar exactamente o mesmo pola plaza que as outras 9 residencias. E eu garantizolle que estes 12 diputados votaremos a favor. Pero claro, vai a ter a valentía de facer eso. Do contrario, hoxe o que están propoñendo aquí é unha desigualdade, outra desigualdade máis nesta provincia. Van a propoñer e van a aprobar que os veciños de Becerreá da súa comarca paguen 10.000 euros máis o ano pola súa plaza de residencia. O que están propoñendo hoxe aquí é regalar unha residencia para que alguén gane 400.000 euros limpios o ano. O que están propoñendo hoxe aquí é ter veciños de primeira e veciños de segunda. E nós, nesa trampa, non vamos a entrar. Nin nós, nin moito me temo que os veciños de Becerreá. Gracias, señor Mejide. Señor Castro, seu turno. Grazas, señor presidente. Ben, señora Mejide, eu na primeira intervención sospeitaba, por as súas declaracións, que non entendía moi ben os procedimentos administrativos para abrir unha residencia. E agora acaba de confirmalo. E máis, nin siquiera conoce a lei, porque, mire, as cifras que salen nun estudio económico non as marcan os políticos. O mellor vostede cree, porque o seu partido
gustalle forzar aos técnicos que se poden facer, pero un estudio económico ten que salir a realidade. Ou como pensa que son esos estudios económicos? Que se encarga a alguén que yo faga e dice, mira, eu quero que dé isto. Non, non. É a realidade. E a lei marca que ten que ser solvente, que teñen que ser cifras realistas. As cifras non as inventou nin o señor Rivera, nin o señor Tomé, nin eu mesmo. Son dun estudio económico. Pero o que minte é asegurando cal vai ser a tarifa final dun proceso de licitación. Igual que minte que unha cesión gratuita, porque o mellor non se leu que quen entre terá que facer inversións, pero, claro, como todo vale mentir, pero a realidade é esa, que a Xunta abandona non só os veciños de Becerreá. Eu podo dicir que, por exemplo, en Sarria hai unha residencia municipal e tampouco concertan plazas, por o que sea, porque prefieren concertar con as residencias privadas, porque lles gusta máis, pero para eso aí non fala da igualdade. Pero, e despois volve mentir dicindo que non a queremos abrir. Mire, se non a quixéramos abrir, tiñamos que estar dando as gracias ao Grupo Popular, porque nos están dando todas as excusas do mundo para retrasar a apertura da residencia. Retrasaron a meses con as alegacións, retrasaron a outra mes no pleno pasado, e así seguimos. E entón, quen quere que se abra xa? Os que dan os pasos que hai que dar legalmente para que se abra, ou os que votan en contra de que esos pasos sean efectivos? Porque eso entendería hasta un neno de párvulos. Porque puderon absterse, xa que tanta prisa teñen para que se abra. Pero é mentira, vostedes non queren que se abra a residencia de Becerreá. Se quixeran a residencia de Becerreá, cando entraron na Xunta, en vez de guardar nun caixón o proxecto que tiña o bipartito dunha residencia ali, houberana construído, pero levan engañando anos a xente. E a realidade é que hoxe damos un paso máis para que esa residencia sea efectiva en contra do Partido Popular. Moitas gracias, señor Castro. E xa turno de peche, señor Rivera. A ver, non me conte milongas, non vota a favor desta moción, vamos, nin por todo o ouro do mundo, porque sabe que se vota a favor xa non é que o leven, que o acompañen a señora Prado e a señora Candia Becerra, que xa non volve. Eso sabe como a min, vamos a ser realistas. Non enganan a ninguén. Claro que a xente está de volta. A vista está a foto dese comité executivo do Partido Popular que organizaron en Becerreá, que cada vez hai menos chalecos e hai máis autoridades do Partido Popular. Eso di que as cousas pois non as estamos facendo de todo mal. Eu non me comprometo a nada porque xa está escrito na memoria. Se o quere ler ben, e se non o quere ler, pois tamén. Pero na memoria se contempla esa posibilidade. E se vostede for unha persoa comprometida ca provincia con esa comarca de Becerreá que tanto lle preocupa, vaya falando ca Xunta de Galicia, porque nós o vamos a facer, xa yo adianto, para que concerte esas plazas como no resto de residencias privadas que están repartidas por todo Galicia, por toda a provincia de Lugo da Xunta de Galicia. Moitas gracias. Gracias, señor Rivera. Pois, rematado o debate, sometemos a votación esta proposta de aprobación definitiva da actividade económica do réxime xurídico do Centro de Atención a Maiores de Becerreá. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda aprobada. Pasamos ao punto número 5, que é unha proposta de goberno para reclamar á Xunta de Galicia que manteña os servicios médicos nos consultorios do rural durante o verán e un plan de choque para evitar os peches e a reducción nos horarios de atención. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa, na súa sesión do día 22 de xullo, acordou dictaminar favorablemente por maioría, coa abstención dos señores deputados don Héctor Manuel Corujo González, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, a proposta e levala ao pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señora secretaria. Para explicar ao pleno a iniciativa, ten a palabra doña Marisol Morandeira. Gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas.
Un ano máis, ao chegaren as datas do verán, a Xunta consigue facer realidade o máis difícil aínda, empeorar máis a deficiente atención sanitaria que reciben os galegos e as galegas. As eivas tradicionais das longas listas de espera, déficit de persoal sanitario, eivas crónicas en urxencias e atención primaria ou sanidade de segunda no rural, súmanse, como sempre, os recortes do verán. Unha sorte de rebaixas de tempada que os responsables dos Sergas pretenden pasar como normais. E o peor de todo é que o conselleiro anuncia os recortes con total normalidade e di que se pecharán algúns centros como a todos os anos. Son o menor vestixo de vergoña, o conselleiro de Sanidade comparece un ano máis non para presentar un plan de verán que reforza a atención sanitaria, un plan que teña en conta as patoloxías propias do verán ou o incremento da poboación derivado da presencia de turistas ou xente que retorna a visitar a familia. Ben ao contrario, os plans de verán dos Sergas son sempre de recorte. Así o Sergas pechará no verán un 8,3% das camas hospitalarias. Pero xa dixo outro día o conselleiro nunha desas humoradas que el ten habitualmente que as camas non se pechan, non son abatibles, que están todas dispoñibles, claro, en función do persoal. Nós xa entendéramos que cando se fala de recortar camas non é que as camas baixen aos trasteiros, sino que as camas seguen aí. O que falta é o persoal sanitario para poder atendelas. Esta xestión sanitaria que consiste en non resolver os problemas, senón na transformación cara a unha cronicidade programada, afecta de novo de xeito máis grave a Galicia rural, na provincia de Lugo. De feito, na actual área sanitaria, resultado do desmantelamento das áreas de Monforte de Lemos e a Mariña, a porcentaxe de camas hospitalarias pechadas será do 11,5%, máis de 3 puntos por riba da media galega. En Guitiriz, os recortes extra de verán van supoñer o peche, probablemente por 3 meses, xa vai un, do consultorio de Parga, e de Doiras, no Concello de Cervantes ou Castro de Rei, que non recuperaron aínda o horario normal de luns a venres co que contaban antes da pandemia da COVID. Na Mariña, o consultorio de Cervo, o Centro de Saúde de San Cibrao compartirán unha única médica que atenderá sen cita por orden de chegada en horario de 10-20 horas a 15 horas, pero non pasa nada, porque como facemos todos os anos, xa estamos afeitos. Levamos anos, os anos de desgoberno do PP, sufrindo recortes constantes nos servicios sanitarios, recortes en especialidades básicas como a atención primaria, as urxencias ou a pediatría, como é o caso sangrante do servicio compartido insuficiente para os concellos de Castro de Rei, Cospeito e Outeiro de Rei, que teñen que ser derivados a Vilalba ou ao propio ULA en Lugo. Recortes en camas hospitalarias, unhas políticas demoledoras de servicios públicos nas que os que presumen de boa xestión impulsan un modelo no que o persoal sanitario non pode coller vacacións, non pode coller baixas ou non se pode xubilar, nos que se contempla como normal que un médico atenda 50 pacientes ao día, nunha carreira constante de 4 minutos por paciente. Isto xa non é pasar consulta, é pasar lista. E en verán, aínda se produce unha descompensación maior derivada do incremento de poboación estival e dos recortes nos servicios públicos destinados á saúde pública. A Deputación de Lugo mantén o seu compromiso cos servicios públicos universais e de calidade, especialmente ca sanidade, e consideramos que os recortes de atención no verán supoñen un risco engadido para a saúde da veciñanza e un sinsentido que vai en contra do traballo que todos facemos para consolidar a provincia de Lugo como un destino turístico sostible e atractivo. Por iso sometemos para o seu debate posterior á aprobación en pleno esta proposta de goberno para que a Deputación Provincial de Lugo reclame a Xunta de Galicia o fin dos recortes na atención sanitaria, o deseño dun plan específico de reforzo da sanidade tendo en conta as doenzas propias desta etapa do ano e tamén as ratios de incremento de poboación das zonas turísticas, a apertura dos consultorios de Parga, Doiras e Castro de Rei coa recuperación do horario que tiñan antes da pandemia da COVID, a recuperación dos servicios e a ampliación dos horarios no consultorio de Cervo e no Centro de Saúde de San Cibrao, coa recuperación da Praza de
médico que se recortou no ano 2013 a quenda completa durante toda a semana. A sustitución de todas as prazas de medicina de familia que se atopan sin cubrir por xubilación en Ourolo, Valadouro, Ribadeo, Trabada, Viveiro e Xove, ou naqueles centros nos que exista ausencia de profesionais sanitarios, como no caso de Ovicedo ou Río Torto. A recuperación dos medios necesarios para evitar que o servizo de pediatría sexa compartido nos concellos de Castro de Rei, Cospeto e Outeiro de Rei. A revisión da política de peche de camas hospitalarias, xa remato, e, sobre todo, a revisión do peche do 11,5 previsto para a área de Lugo e os distritos sanitarios da Mariña e Monforte de Lemos. Gracias, señora Voceira. Polo Grupo Popular ten agora a palabra don Francisco Balado. Bos días, sí. Gracias, presidente. Bos días a todos, deputados e deputadas e demás persoas que nos acompañan neste pleno. Bueno, pois, señora Morandeira, ante esta moción catastrofista de sanidade que nos traen ao pleno, catastrofista a moción, non a súa intervención, que foi moi pausada, pero ante esta moción temos que dicirlles o que hai moito tempo que lles vimos dicindo cada vez que critican a falta de médicos en atención primaria. É dicir, temos que dicirlles pois que levamos anos con un problema estrutural no Sistema Nacional de Saúde consistente na falta de médicos e especialistas en atención primaria. Usted ben o sabe, pasa que veñen ustedes aquí a xogar, pois a facer oposición en Galicia, botándolle a culpa á Xunta de Galicia dun problema que é estrutural do sistema sanitario de saúde en España, a ver se colara e a ver se efectivamente puidéramos botarlle a culpa á Xunta de Galicia de todos os males da sanidade española. E isto non o digo eu solamente, non o dice o Grupo Provincial do Partido Popular, díceno vostedes. O Partido Socialista, a través do último informe que fixo público o Ministerio de Sanidade sobre a situación da atención primaria no sistema de saúde nacional en todas as comunidades autónomas, dicen vostedes nese informe que España ten un déficit de 5.874 profesionais de atención primaria. Dicen vostedes, o Partido Socialista, principalmente en medicina familiar e comunitaria. Polo tanto, señora Morandeira, non lle bote a Xunta de Galicia a culpa dun problema estrutural e endémico que ten o Sistema Nacional de Saúde e que afecta por igual a todas as comunidades autónomas, unhas máis que outras ou unhas menos que outras. Poderálle botar a culpa á Xunta de Galicia pois de algunha falta de atención, de planificación, etcétera, etcétera, pero non dun problema estrutural como o que estamos tratando aquí. E isto non vai de non ter vergoña, como vostede di na súa moción, nin vai de recortes, como di vostede na súa moción, porque o certo é que contrasta con esta situación que nunca tantos recursos económicos se destinaron á sanidade en Galicia e estou seguro de que tamén en moitas comunidades autónomas. Se vostedes observan o orzamento que destina a Xunta de Galicia á sanidade, poderán ver que foi o máis grande dos últimos anos, que cada ano é progresivamente superior ao ano anterior. Polo tanto, choca co feito de dicir, pois, destínanse moitos recursos económicos á sanidade, cada vez máis recursos, e cada vez, pois, non é que teñamos menos médicos, pero sí é certo que temos un problema importante de falta de médicos e de especialistas en atención primaria. Nunca tantos recursos se destinaron á sanidade, 5.458 millóns de euros neste ano 2025. 5.458 millóns de euros. Nunca tantos profesionais tivo contratados o Sergas. Parece unha contradición, pero é así. Estamos a falar da falta de médicos en atención primaria e, por outra banda, se observamos as cifras, vemos que nunca tanto profesional sanitario houve contratado. Máis de 43.000 profesionais sanitarios temos contratados no Sergas. Nunca antes se tiña invertido tanto na reforma dos hospitais e na reforma dos centros de atención primaria. E nesa bancada de enfrente hai exemplos claros. No Concello de Antas de Ulla licitaron no mes de maio deste ano por máis de 1.700.000 euros a construción dun novo centro de saúde. Polo tanto, non se pode falar de recortes, non se pode falar de descenso de recursos económicos como vostedes sosteñen na súa moción. E aquí que sucede? Bueno, pois frente ao discurso catastrofista do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, a Xunta de Galicia segue a garantir a asistencia sanitaria a toda a poboación, evidentemente, tendo que facer planes de reforzo da atención primaria nos meses de verán,
como fan outras moitas comunidades autónomas, e tendo que buscar a maneira de organizar e garantir a asistencia sanitaria a todos nos períodos estivais, cando o personal sanitario, pois como é lóxico, colle vacacións. Frente á falta de axuda por parte do Goberno central para paliar o déficit de médicos e de especialistas, a Xunta e o resto das comunidades autónomas teñen que poñer en marcha plans de reforzo, como o que vostede pide. E, polo tanto, pois, como decimos, en Galicia temos unha oposición que entrena para levar a contraria do que fai a Xunta de Galicia, non só en materia sanitaria, é que levan vostedes a contraria en todo, e ao final non se dan conta de que fan unha oposición que perde credibilidade ante o electorado. E eu voulle preguntar, señora Morandeira, cantas veces lle pediu vostede, como alcaldesa, non como deputada provincial, cantas veces lle pediu ao Ministerio de Sanidade o mesmo que lle están pedindo outras comunidades autónomas? Mais convocatorias extraordinarias de plazas MIR para que vostede e os demais teñan suficientes plazas de médicos. Cantas veces lle pediu? Estou seguro de que nunca fixo esa petición, porque vostedes é unha petición que non queren facer. Prefiren botarlle a culpa á Xunta de Galicia dun problema estrutural. Nada máis por esta primeira intervención. Gracias, señor Balado. E agora polo Grupo do BNG ten a palabra a dona Iria Castro. Grazas, presidente. Ben, a realidade é moi tozuda, señor Balado. Mire, debe de ser a cuarta vez que debatimos sobre sanidade e que intervimos vostede máis eu, e a cuarta vez que lle rebato esa mentira tan grande que acaba de decir que pida máis prazas MIR. Nunca tantas prazas MIR houbo para Galiza, dende que goberna o PSOE en coalición con outros partidos, nunca tantas prazas MIR houbo. E este ano, por primeira vez, en segunda volta, se ocuparon todas para Galiza, así que deixe de mentir. Eso o primeiro. Hai que ter moita cara. Mire, o ano pasado por estas datas debatíamos ese mal plan de atención primaria do verano de 2024 e este ano, como non podía ser outra cousa, o conselleiro que cree que os avós xestionan a súa aplicación do móvil do Sergas cree que o plan fallido 2024 é un plan boísimo para 2025. Este novo plan de cobertura de atención primaria é un novo plan de bacheado de médicos, porque vostede di que a culpa é estrutural, pero que a competencia en recursos humanos é exclusiva da Xunta de Galiza. E como ano pasado a Xunta de Galiza insiste en precarizar residentes de último ano para que exerzan en centros de saúde sen unha instrucción clara de quen os ten que supervisar. Ou os médicos que están no mesmo centro, ou igual o 061, que non sabe. O que os deixa nunha clara inseguridade xurídica se pasa algo complicado. E tamén insisten en medidas como incentivar o traballo voluntario fora da xornada ordinaria. É dicir, piden voluntariado, non piden profesionais. Pero que é isto? Piden vostedes voluntarios para un festival? Ou están vostedes ao cargo da sanidade primaria para toda Galiza? O que fan é normalizar facer máis con menos, e iso é precarizar o Sistema Nacional de Saúde. É un plan sen fisuras para seguir debilitando a atención primaria, especialmente na nosa provincia, onde no verán atopámonos con que en maior ou menor medida casi todos os concellos aumentan a poboación. O Concello de Barreiros, por exemplo, aumenta a súa poboación por 6. No meu propio concello, en Castroverde, tamén aumentamos a poboación entre visitantes e turistas. E neste momento non temos pediatra, nin en xullo, nin en agosto. Mirando os datos deste plan de parcheo do verán 2025, para toda a provincia hai 15 médicos MIR que van sustituir outros médicos e un pediatra que aceptou. 15 médicos MIR, e a mí ocurreseme, por exemplo, 25 concellos en toda a provincia que necesitan esa sustitución. E un pediatra para toda a provincia. Un pediatra para toda a provincia irá para Ribadeo. Xa dixo o Dani Vega que a él non lle iban faltar nin pediatra nin médicos. Entón, o señor Amejide falaba antes de igualdade. Dicía o señor Amejide, non pode haber desigualdades. Aquí votamos pola igualdade. Donde está a igualdade para esta situación de que non temos pediatra na maior parte da provincia? Vai ir para Ribadeo? Está garantido? Sí, poden non dicir. Pois miren, necesitamos máis médicos, necesitamos porque non chegan, como decía Marisol, para os consultorios de Parga, Doiras e Castro de Rei, non chega para a recuperación de servizos en San Cibrao, que en xullo e agosto van ter unha médica para 4.000 persoas, máis a poboación flotante, máis os desplazados. Non chega para Xove, non chega para Trabada, onde se xubilou un médico, non sacaron esa praza e se marcha de vacacións non a cubren. Ribadeo, Viveiro, Vicedo, Baleira, onde teñen 7 médicos dos 11 que deberían ser. En Baleira, unha médica con baixa prolongada é un médico que só vai 2 días á semana. En Portomarín, debido a que nos últimos anos xa lles quitaron as urxencias, quedan cun único médico que agora mesmo tamén está de baixa. Como pode dicir que traemos unha moción catastrofista se o que traemos é unha moción realista?
E despois, por suposto, falan vostedes de igualdade para a BCRA. Tampouco teñen pediatra, os nenos e nenas de BCRA. A que se refire vostede con cidadáns de segunda e de primeira na provincia, señora Meijide? A que se refire? Isto que son de terceira. Eses nenos teñen que vir a Lugo ao pediatra? Eu creo que temos que mirar un pouquiño máis o que facemos nas administracións onde están gobernando. E agora a miña pregunta: é Ribadeo máis importante que Castro de Rei ou que Cospeito para ter pediatra, ou máis que Castro Verde? Se se van cubrir todas as vacacións alí non nos outros concellos de provincia, hai dúas opcións. Ou os alcaldes deputados de PP non son capaces de sentarse a xestionar que se cubran as baixas nos seus concellos, ou ben non o fan. O quere dicir que están aí ocupando un sillón en vez de traballar polos seus veciños. E cal é a realidade? Non sei cal das dúas é, pero calquera das dúas me parece denigrante. Falamos agora de orzamento para este plan sin fisuras. 12,5 millóns de euros para este plan, pero, sin embargo, van 20 millóns de euros nunha modificación de crédito para concertos para a privada. Que é o que lles importa aquí ao PP? Seguir dopando a atención privada, a atención sanitaria privada, ou seguir mantendo unha atención sanitaria pública? Bueno, nada máis por esta primeira intervención. Falamos na segunda. Grazas. Moitas gracias, dona Iria. Segundo turno, dona Marisol. Bueno, xa non lle teño que rebatir ao señor Balado do falta o das plazas MIR, xa o fixo a compañeira Iria, pero, bueno, eu supoño que nesta segunda intervención o señor Balado sacará a baza das eleccións, que foron o partido máis votado, e por eso esta xunta do PP actúa con esa prepotencia dunha maioría absoluta que lle dá escanos, pero non ideas para enchelos de contido. Cun desprezo constante á realidade do día a día dos galegos e as galegas, dos veciños e as veciñas de Lugo, que ven como ano a ano se recortan médicos. Sí, se recortan. Isto non é catastrofismo, como ben acaba de dicir Iria, é realismo. Se recortan especialidades nos hospitais comarcais ou nos centros de saúde, se pechan consultas, non se cobren baixas. A media de espera, eu antes, mentras estuve aquí un momento, intentei pedir cita no meu médico de atención primaria. 7 días teño que esperar para que me atenda. 7 días. Se a vostedes eso lles parece unha boa atención para os veciños, para a veciñanza dos concellos que vostedes administran, dígano, teñan o valor de decilo. A nós parecenos ben que a xente espere 7 días para ser atendidos. A nós parecenos ben que se peche consultorios e que a xente teña que desplazarse, xa que nos pide valentía a nós, sexan vostedes tamén valentes. Utilice esa aplicación que di o conselleiro que os maiores utilizan, con perdón, que te cagas, e mire cantos días tarda vostede en ter unha cita de atención primaria. É un exercicio ben fácil que se pode facer agora mesmo. Hai que ser valentes e non solamente pedirlle valentía aos demais. Hai que ser valentes e dar igualdade tamén aos demais no trato, como ben decía o señor Antonio Meijide, que solamente pida igualdade cando lle convén a él. Cando é para dala para os demais xa non o ten tan claro. Non se pechan, pero o que sei é que os veciños do meu concello, vou falar ahora mesmo do meu concello, cando van ao consultorio a Parga, teñen o pechado, non o teñen reasignado nin reestructurado. Chegamos ali e non podemos abrir a porta. Coa falta de respeto que supón que a xerencia de atención primaria do ULA, o señor Ramón Ares, non comunique ese peche ata o día 30, cando se vai a pechar o día 1, e cando nese caso concreto do consultorio de Parga é propiedade do Concello, e o Concello se ten que encargar do seu mantenimento. Eso é igualdade, verdad, señor Antonio Meijide? Non comunicar ata o día anterior. É democracia prohibirlle aos médicos que fagan ningún tipo de alusión aos recortes que os colexios profesionais levan anos dicindo que fan falta máis especialistas, que fan falta máis persoal sanitario, que se van a xubilar. Eso é democracia. Silenciar a todo o mundo, que solamente diga o que un quere oír, é democracia. E iso é a igualdade que desde esa bancada nos queren enseñar aos de esta. Pois vai a ser que non. Moitas gracias, señora Morandeira. Señor Balado. Gracias, presidente. Bueno, pois, señora Castro, eu lle digo que non minto. Eu simplemente me limito a reproducir o informe do Ministerio de Sanidade
gobernado polo Partido Socialista, como vostede ben sabe, que dice que hai un déficit no Sistema Nacional de Saúde de 5.874 médicos e especialistas. Eu non minto. E di, incluso, a maiores, que ata o ano 2032 non se vai solucionar en todo o país, en toda España, este problema de déficit de médicos. E, señora Morandeira, mire, lle vou demostrar que minte, non intencionadamente, porque vostede lee o que lle poñen, nin se molesta en contrastar os datos. Di vostede na súa moción que a Xunta impulsa un modelo no que os profesionais sanitarios non se poden xubilar. Pero é que foron vostedes, os socialistas, os que puxeron en marcha este modelo. O día 1 de decembro do ano 2022, sendo ministra de Sanidade a señora Darias, entre o Ministerio de Sanidade e o Ministerio de Inclusión e Seguridade Social e Migracións, puxeron en marcha o plan de xubilación activa. A ver se se enteran todos vostedes. Plan de xubilación activa para que os médicos que cumplían os 65 anos podían seguir traballando cobrando o 75% da súa pensión e o seu salario. Polo tanto, non lle boten a culpa á Xunta de Galicia de que obliga aos médicos a traballar despois da xubilación porque foron vostedes, señora Morandeira. Contraste un pouco a información que lle poñen nos textos ou siquiera, pois, mire a ver se é verdad, porque a usted están engañando, ainda que se amigara dende o pasado pleno hasta este, o Partido Socialista, están engañando, contraste os datos. Foron vostedes os socialistas, sendo ministra a señora Carolina Darias. Isto non é ninguna mentira, é a realidade. Polo tanto, non se pode dicir que unha comunidade autónoma obliga os médicos a traballar despois dos 65 anos cando foi unha idea do Ministerio de Sanidade e do Ministerio de Inclusión e Seguridade Social. En canto ao peche de camas, máis discurso catastrofista. Por que motivo, señora Morandeira? Porque, miren, ustedes saben perfectamente que unha cousa é o axuste de camas activas que se produce en todos os sistemas sanitarios, non de España, do mundo inteiro, a ver se se enteran, incluso en Francia, en Alemania, que ten lugar nos meses de verán, cando está constatado un importante descenso das patoloxías, e outra cousa moi diferente é a indispoñibilidade de camas, que é do que vostedes veñen a falar aquí. As camas están todas dispoñibles, o 100% das camas nos hospitais, en caso de necesidade. Esa é a diferencia, entende? Unha cousa é o axuste activo de camas e outra a indispoñibilidade, que é do que veñen vostedes a falar erróneamente. Pero, mire, lle vou a dar un dato. Incluso nos meses de verán dos peores anos na pandemia, no ano 21 e no ano 22, o tope de ocupación de camas non chegou ao 75%. O tope de ocupación de camas. Por tanto, non veñan aquí a dicir cousas sin sentido, porque é certo que temos centros de saúde pechados. Eu tamén o padezo. Tamén o padezo, un Castro de Rei. Pero non é certo que a culpa sexa exclusiva da xestión ou mala xestión da Xunta de Galicia, senón dun problema que, como lle dixemos antes, é un problema estrutural do Sistema Nacional de Saúde. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Balado. Doña Iria, segundo turno. Grazas, presidente. Mira, o informe do Ministerio de Sanidade, do que fala o señor Balado, del xa falamos noutra vez que falamos de sanidade. Nese informe tamén había un cadro e había diferentes puntos onde se decía que non hai tanta xente traballando de médico de familia porque o que fan vostedes é que non sexa atractivo escoller medicina familiar ou pediatría e que por iso moitos profesionais sanitarios escollen outras especialidades mellor pagadas como urxencias. E aí tamén ten a responsabilidade da Xunta de Galiza, que é quen ten a responsabilidade en recursos humanos, señor Balado. Mire, só vamos estar de acordo con unha cousa hoxe, e que hai un déficit de profesionais en Galiza. 243 prazas sen cubrir en toda Galiza, máis os problemas do verán, que non é que haxa menos patoloxías, hai patoloxías diferentes. O que fai imposible resolver o problema este ano, igual que non se resolveu o ano pasado con ese plan de verán. Pero lembran o bipartito? En 2007 puxose en marcha un programa chamado Plan de Mellora da Atención Primaria que prevía dotar de máis recursos todas as categorías profesionais para adaptar a atención primaria ás novas necesidades asistenciais e para garantir calidade de vida, xa que a poboación galega estamos gañando esperanza vital. E en 2009 chegou Feijóo con Plan Estrela, como non, que foi cancelar este programa, xa orzamentado e arquivalo. A partir de aí, empezou a precarización das condicións de traballo dos profesionais, o que fai que non sexa atractivo escoller especialidades como pediatría ou medicina familiar. Hai que facer un verdadeiro plan de ordenación de recursos humanos e ir cubrindo prazas vacantes, con contratos estables e ben retribuídos. Unha atención primaria ben distribuída polo territorio e próxima á cidadanía
desatasca as urxencias e vertebra o territorio. En Doiras, onde lles minten unha e outra vez dicindo que van a abrir, están condenando a maior parte da poboación maior de 65 anos a facer 40 minutos de desplazamento para recibir asistencia médica. Fai falta unha aposta política pola sanidade pública. Vostedes fan unha aposta claramente política por seguir dopando a sanidade privada. Por exemplo, na contratación de xestión de historiais médicos na provincia de Lugo, na privatización, malia ter 413 técnicos en listas de contratación, un movimento que pon en risco a confidencialidade dos datos das historias clínicas, ou o desvío de 540.000 euros mediante unha modificación de crédito para asistencia sanitaria con medios alleos, que poderían ir para prestar servizos na pública, pero non se fixo nada porque non se quixo, porque a idea é seguir dopando a sanidade privada, porque hai moitos fíos que unen ao PP ca sanidade privada, verdade? Ana Pastor, gallega de PRO, ministra de Sanidade no seu momento, 2024, deixou o Congreso para presidir a aseguradora AMA. Está o caso de Micaela Núñez, directora da zona noroeste de Eulén, que recibiu nos últimos 15 anos adxudicacións por valor de 54 millóns de euros, 37 durante o mandato de Feijóo. O último contrato de 4 millóns de euros foi un contrato para a seguridade dos hospitais e centros de atención primaria que deixou listo a prima de Feijóo. Eloína Núñez, que forma parte do Comité Executivo do PP. En fin, e ante todo isto, quero lembrar algo de esperanza. Hai anos, o movimento feminista e veciñal paramos o peche do peritorio de Verín, onde agora queren ir parir moitas mulleres porque se lles cae o hospital de maternidade de Ourense a cachos na cabeza. Se podemos evitar o peche de Verín, estou segura que podemos evitar que o Partido Popular acabe ca sanidade pública. Grazas, presidente. Gracias, dona Iria. Bueno, turno de peche, señora Morandeira. Bueno, señor Balado, encántame que se puxera así un poquinho máis tenso para rebatir todo o que dixemos. Eso é que o que dixemos non é verdade. Fala moito do MIR, de que non hai plazas, pero non fala de que na oposición de enfermería o ano pasado convocáronse solamente 1.000 plazas e presentáronse 10.000 persoas. Mire se hai persoal sanitario para cubrir a demanda de plazas en atención primaria. De eso non fala, porque non convocan máis plazas. Eso non depende do Goberno central nin do Ministerio de Sanidade, pero aí hai que xestionar recursos, hai que poñerse, sentarse e facelo. E claro, é moito máis fácil facer oposición ao Goberno central, como vostede di que o facemos nos a Xunta de Galicia, vostedes tamén o fan dende aquí ao Goberno central. Bueno, eu digo que se deixen de eufemismos, que non se chama de ninguna maneira, o que se chama isto que están a facer son recortes na sanidade, recortes nos servicios públicos, pero neste caso na sanidade da nosa provincia. Así é como se chama. Moitas gracias. Gracias, señora Morandeira. Rematado o debate, sometemos á votación esta proposta. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 13, non hai votos en contra, 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobada a proposta socialista sobre o tema dos centros de saúde. Esta espera que viron que tiña é que está funcionando regular. Debe ser que quero coller vacacións os sistemas estos de control que van a saltos a veces e tardan a veces en marcar tanto o tempo como os votos. Por lo tanto, que sepan que é deso. Se non fora ben, pois teremos que tomar os tempos co reloj, pero, bueno, de momento vai indo. Ben, pois pasamos ao punto número 6, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando que dona Elena Candia abandona a vida pública, asuma as súas responsabilidades políticas e pida disculpas aos perxudicados pola operación Pulpo. Dictamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, cos votos en contra dos señores deputados don Néstor Manuel Corujo González, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acordou ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señora secretaria. E, como antes o señor Balado, que agora non está, se refería a señora Porto, pois ten usted a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día a todos e a todas.
O pasado mes de xuño pechábase o episodio máis vergoñento da recente política lucense. O arquivo da última peza da chamada Operación Pulpo poñía fin a un episodio lamentable que nunca tería que terse producido e que representa precisamente o oposto do que debe de ser a práctica política en democracia. Como di o xuíz no auto de arquivo da causa, todo se baseou nun escrito anónimo sen fundamento entregado ao Partido Popular, nunha peripecia rocambolesca na que asinantes da denuncia negaron os feitos e o documento foi destruído sen chegar a rexistrarse. E todo isto mentras a Fiscalía concluía que non existían feitos de relevancia penal. O único que existía detrás da chamada Operación Pulpo era a ambición política e os intereses partidistas máis exacerbados e o desexo de destruir socialmente coa apertura e prolongación dun proceso xudicial a quen non se quería para confrontar nas furnas, porque lle temían como rival no xogo limpio dos votos. A señora Candia, coa aquiescencia e respaldo de Alfonso Rueda e Alberto Núñez Feijóo, foi a impulsora desta actuación, da posta en marcha dunha estrategia xa non política, senón de carácter mafioso da destrucción política e social dun adversario. Unha estrategia que se beneficiou dunha instrucción anormalmente longa e pouco rigurosa por parte dunha xuíza vinculada ao Partido Popular, que foi expedientada, sancionada e apartada temporalmente da carreira xudicial durante meses polas súas actuacións. A carreira política de dona Elena Candia está construída sobre a mentira e o silencio. As mentiras que ela espallou e o silencio cómplice dos seus superiores, os presidentes Feijóo e Rueda, que animaron a poñer en marcha a farsa das denuncias facendo de correo das mesmas e que desvelada finalmente a montaxe, calan e a impulsan a cargos orgánicos e públicos como cortina de fume para agochar a vergoña. Os premios á señora Candia son inversamente proporcionais á súa talla política. Non se premia o seu bo facer, ao contrario, multiplícanse os cargos para tentar tapar a catadura real de quen os ocupa. Ese é o modelo político que os populares defenden para esta provincia. Un modelo de xogo sucio, de intereses partidistas, de falsedades intolerables en si mesmas pola súa baixeza moral e intolerables tamén na medida en que esquecen por completo o obxectivo verdadeiro da política, que é o traballo ao servicio das necesidades das persoas. Dende o Grupo Provincial Socialista nin podemos nin queremos aceptar unha práctica política que exacerba o partidismo ata o punto de querer sustituir o debate co adversario pola súa destrucción. Unha política que correa de transmisión de denuncias falsas, emprega de xeito ilexítimo os recursos da xustiza para perseguir e afastar aqueles cos que non se quere confrontar nas urnas. Unha política que, en lugar de representar os veciños e veciñas, manchou o nome da cidade de Lugo, da institución provincial, do propio Concello, do persoal ao servicio das dúas institucións, dos veciños e veciñas que foron protagonistas co nome da súa cidade e da súa provincia de moitos momentos na televisión. Todo en función dos intereses persoais e partidistas alleos ás necesidades dos lucenses. Os que cremos na democracia, non os que a utilizan en beneficio propio, cremos no respeto ao adversario, no debate público, cremos nos votos nas urnas. Na práctica política sana, algo que vostedes votaron por terra da man de Elena Candia na provincia de Lugo, recorrendo a prácticas máis propias dun grupo mafioso ou dun goberno totalitario. O PP e Elena Candia en particular non lles importa debater, non lles importa a melloría para esta provincia, o único que lles importa é silenciar a quen defende ideas diferentes ou contrarias ás súas. E, sobre todo, non buscan o interese dos cidadáns. Ao contrario, roubáronlle aos cidadáns a posibilidade de escoller con limpeza nas urnas. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto.
Polo grupo do BNG ten a palabra a dona Iria Castro. Grazas, presidente. Dende o BNG somos conscientes do dano que fan as instruccións longas e pouco rigorosas, como falaba agora a compañera Pilar Porto. Todos e todas coñecemos o caso de Fernando Blanco, imputado por indicios e rumores e totalmente absolto en 2018, cando se pechou a instrucción. Por iso estamos aquí para defender os intereses da provincia e gobernar para todos os veciños e todas as veciñas. Cando se minte en pleno, cando se utilizan institucións para levar a cabo manipulacións partidistas, cando se acusa falsamente ou cando se españan bulos dende este sillón ou dende calquera outra institución, estáselle fallando a cidadanía. E, sobre todo, estáse a alimentar o desencanto na poboación, e isto é perigoso e moi grave para a democracia, porque así é como se alimenta a extrema dereita, o que podemos ver nas enquisas que é o único que sae fortalecido de todo isto. Dende o BNG reivindicamos a honestidade política que xa levamos 40 anos demostrando, a responsabilidade, a altura de miras e todo o traballo que facemos sempre en prol da provincia e en prol de Galiza. Grazas. Moitas gracias. Por o Grupo Popular, señora Mejide. Moitas gracias, presidente. Hoxe parece que se deixaron levar polo presidente Tomé. Deixáronse levar e arrastrounos a esta moción fruto da desesperación, do medo, da incoherencia e do sentido común. Porque ter que ler certos calificativos que hoxe escoitamos tamén de boca da voceira socialista non a retratan, ni moito menos a Elena Candia, senón que lles retratan a vostedes. Retratanlles a vostedes. Porque cada día está máis claro que vostedes, coa súa forma de entender a política, son os que manchan e empañan o nome desta institución e desta provincia, e incluso atreveríame a decir desta cidade tamén. Acusan unha persoa a cal lle chegou ao seu despacho unha documentación non anónima, senón asinada, por ata 5 funcionarios, porque eran 2 documentos, se quere ler os nomes, pero están aquí, asinada, aquí están os nombres e asinaturas, e que dado que en esa documentación se falaba da presunta comisión de delitos, o que fixo esta persoa, Elena Candia, voceira deste grupo provincial por aquel entonces, foi o que tiña que facer, que non é outra cousa que cando tes coñecemento dun delito poñelo en maus da xustiza. E iso foi o que fixo. Por iso, acudiu o 5 de marzo de 2013 a Fiscalía, entregou esos 2 documentos e aí foi toda a actuación que tivo este grupo provincial. Despois iniciou o expediente a Fiscalía, porque viu indicios claros deses presuntos delitos. Despois continuou esa investigación a xustiza, o xuiz, por eso imputou a estas persoas. E despois viñeron tempos, 62 tomos de investigación, como din no auto de archivo, e outra serie de informes como informes da UDEF. Ben, podenlles gustar máis ou menos a duración do proceso xudicial, pero fixo o que tiña que facer, o que lle marca a lei. E eu creo que non tiña outra opción, e eu non me movería ningunha coma da actuación que tivo Elena Candia, porque fixo o que tiña que facer calquera cargo público que ten coñecemento dun delito que se está cometendo na institución na que forma parte. Agora, pregúntolles aos membros do Goberno provincial se vostedes son coñecedores, se no seu despacho, señor Tomé, entran uns documentos asinados por funcionarios nos que se fala da presunta comisión de delitos, que fai? Acude á xustiza a poñelo en coñecemento ou prefiere mirar para outro lado e silvar? Porque hoxe con esta moción o que nos di é que cando teña coñecemento vostede de algún presunto delito, vais a poñer a mirar para outro lado. Non sei se este é o proceder que propón o señor Tomé, pero isto é o que vai hoxe nesta moción. Iso é o que pide hoxe nesta moción o señor Tomé. Vai ter futuro dentro do Partido Socialista, porque parece que o proceder que teñen dentro do Partido Socialista a nivel nacional. Teñen un presidente que fai exactamente o mismo. Cando rouban os seus números 2, primeiro un e despois o seguinte, mira para outro lado. Cando rouban os jefes de gabinete, mira para outro lado. Cando rouba a presidenta da DIF, mira para outro lado. Cando enchufan ao seu irmão, non vamos a decir quen o enchufaría, miran para outro lado. E cando con quen comparte vida, e entendemos que tamén colchón, fai tropelías desde a Moncloa, tamén mira para outro lado. Pois ten futuro, señor Tomé, dentro do organigrama do Partido Socialista. Pero claro, cando se ten coñecemento dun delito hai que denuncialo. Hai que denuncialo. E o contrario é evidentemente tapalo, é ser cómplice dun presunto delito. Molestalle esa actividade, a actuación do fiscal?
Díganlo a él. Moléstalles a actividade do xuiz? Díganlo a él. Moléstalles que a xustiza actúe? Díganlo a xustiza. Pero non culpen a un grupo político nin a unha persona que cumpriu coa súa obriga, que é ter coñecemento dun presunto delito e entregalo á Fiscalía. Non fixo nada máis. Se iso lles molesta, pois problema seu. Pero vostedes, hoxe, propoñen tapalo, verdad, señor Tomé? Cando a vostede lle entre un documento no seu despacho, firmado, dicindo que hai unha presunta comisión dun delito, que vai a facer, señor Tomé? Comunicalo á xustiza? Ou vai a mirar para outro lado? Xa o dixo claramente. Con esta moción, xa o dixo claramente. Mirar para outro lado. Por eso anda de paseo cos ladróns polo río Sil. Por eso nombra pregoeira a unha persona que está a cal lle retiraron o pasaporte. Por eso se codea cos que están na cárcel. Evidentemente. Silencio cómplice. Eso que o propoño. Fala de mafia. A voceira do Partido Socialista. De mafia. Pero miren, mafia son vostedes, que son os que están amparando o comportamento e as tropelías de Madrid. Aquí o único que se fixo foi pasar unha información á xustiza. E agora quedame unha pregunta, señores de BNG, vostedes que van a facer hoxe ante esta moción? Porque o que están pedindo é que ante a comisión dun delito alguén mire para outro lado. Nós xa lle digo que non vamos a mirar. E apoiamos o 100% o que se fixo desde este grupo e o que fixo por aquel entonces a nosa voceira e hoxe presidenta provincial. Moitas gracias, señora Meijide. Señora Porto, segundo turno. Ben, pois o señor Meijide, evidentemente, como non ten ferramentas para defenderse, primeiro, falta a verdade, porque non conta todo o que debería, intenta ocultar algunhas partes, e, segundo, xa falaremos de dignidade política un pouco máis adiante, precisamente nunha moción que vostedes traen a destempo a este pleno. Vou aclarar unha cuestión, señor Meijide. Vostede votábanos en cara no pasado pleno que non traíamos a moción. Aquí a teñen. E segundo, un anónimo non é coñecemento dun delito, por moito que vostede queira defendelo. E como dixo o xuiz no auto do arquivo da causa, todo se baseou nun escrito anónimo sen fundamento entregado ao PP. Xa llo dixen antes, unha peripecia rocambolesca na que os asinantes da denuncia negaron os feitos e o documento foi destruído sen chegar a rexistrarse, señor Meijide. E hoxe ven vostede aquí co argumentario que despliega o Partido Popular a dicir que, bueno, que en fin, que nós agora mismo decimos que queremos, vostedes din que nós queremos destruir a reputación dunha representante pública. É unha frase bonita, incluso eu diría que é un bonito pensamento, pero deberían de ter reflexionado antes, porque fai 10 anos non lles importaba que isto sucedera emprendendo accións dende o seu partido contra José Ramón Gómez Besteiro. Aí dáballes igual. Mesmo se atreven a decir vostedes que o noso é un exercicio de desesperación. Dixo vostede, impropio dunha democracia madura. Home, que van a decir? Recorren a anónimos, enredan cunha xuíza casada cun alto cargo do Partido Popular, sementan infundios. Claro, todo iso é política de alto nivel, señora Meijide, segundo vostedes. A verdade é que non teñen vergoña. Esa é a realidade. Miren, isto no seu momento foi unha traxedia. Claro que o foi. Hai máis dunha década que as malas artes de Elena Candia, amparadas polos dirixentes do Partido Popular e a vontade dunha xuíza, afastaron a un político honesto da vida pública. Honesto porque así o demostrou a xusticia, despois deses anos de espera. É unha farsa que hoxe vostedes, o Partido Popular, se queixen polo que chaman ataques injustificados a Elena Candia. Din vostedes, e repítollo, xa llo dixen antes, que intentamos destruir a reputación dunha representante pública. Isto é un exercicio de democracia, que se retrate do que fixo, que se retrate do que dixo, que pida disculpas e que abandone os cargos que ten, porque a verdade é que parece unha auténtica burla que a poñan ao frente do Parlamento. Na situación na que está a señora Elena Candia, amparada polo presidente Rueda neste momento. Iso é o que nos pedimos. Limpieza e democracia. Algo que vostedes non respetan, señora Meijide. Deixen de enturbiar. Gracias, señora Porto. Dona Iria. Renuncio ao turno. Señor Meijide.
Moitas gracias, presidente. Señores do BNG, espero coherencia. A mesma coherencia que demostraron onte en Monforte, me gustaría que a demostraran hoxe aquí. O Gallá teñan a valentía que demostraron os seus compañeiros en Monforte. O Gallá. Señora Porto, esta moción o único que demostra é nerviosismo. Porque falar de anónimos isto non teñen nada. Están asinados e preparados por 5 funcionarios. De feito, un destes documentos que se adjuntou á Fiscalía está rexistrado na Diputación Provincial o 8 de xaneiro de 2013 con número de entrada 738. Por tanto, evidentemente, de anónimos, nada. E se teñen algo que decirlle a Fiscalía ou a Xustiza, díganllo a eles, evidentemente. Se non confían e se queren acusar a Xustiza de unha mala praxis, vayan ali, á Plaza de Avilés, e díganllo. Pero Elena Candia fixo o que tiña que facer. E eu dígolle que se estou na mesma situación faría exactamente o mismo. E os 12 compañeros que estamos aquí faríamos exactamente o mismo. Non teño ningún tipo de dúbida. Pero hoxe, ademais, demostraron o seu punto fraco, porque esta moción demostra algo máis, demostra soidade. Soidade. A soidade de José Tomé, que saliu anunciando a bombo e platillo mocións nos 67 concellos da provincia, acompañado polo señor Fernández, pola señora Velleira e pola señora Lara Méndez. Onte fixen unha consulta a ver en cantos concellos se había registrado. Saben quen non a registrou? Naide. Monforte, onde goberna o señor Tomé. Vostede, secretaria de Organización, non a registrou. Ten pleno dentro de uns días. O que lle acompaña tampouco o registrou. O resto de deputados do Partido Socialista tampouco a registraron. Nin sequera o alcalde de Lugo, que ten pleno este xoves, tampouco o registrou. Tampouco o registrou. E estaba sentado á dereita de Tomé nesta foto. Por qué? Porque era unha ocurrencia. Ningún dos voceiros, ningún dos alcaldes desta provincia o registrou. Por qué? Porque é unha ocurrencia. Unha ocurrencia de José Tomé froito da desesperación. Da desesperación. Ten que ser jodido. Ten que ser jodido para José Tomé, despois de 6 anos ao fronte da Diputación, dar a volta, mirar para atrás e ver que só sigue a súa sombra. Naide máis. Naide máis. De 67 concellos, seguiuse vostede a sí mismo. Naide máis. Nin os que estaban na foto. Nin os que estaban na foto con vostede. Soidade. O que demostra é soidade. Nerviosismo e complicidade con quen delinque. Porque hoxe deixou no claro, vostede, señor Tomé, vostedes do Partido Socialista, dixeron hoxe alto e claro que ante o coñecemento dun presunto delito hai que mirar para outro lado. Eso é o que defenden hoxe na súa moción. E nós, dentro do Partido Popular, vamos a denuncialo. Sempre que teñamos coñecemento dun presunto delito, vamos a acudir á xustiza. Non teña ningún tipo de dúbida. Se teñen un problema co fiscal, díganllo a eles. Se teñen un problema co xuiz, díganllo a eles. Pero nós vamos a cumplir a nosa obriga. Por eso, non se preocupen que Elena Candia vai expoñer políticamente no seu sitio, onde merece, na oposición, no Concello e na Diputación. Non se preocupen que Elena Candia non vai abandonar a política. Nós temos moi claro que debe seguir. E nós vamos a estar aquí para apoiala, como compañeiros que somos. Non se preocupen que aquí non se vai ir naide. Os que se van ir son vostedes dentro de 2 anos. Muchas gracias, señora Mejide. Señora Porto, turno de peche. As mocións non teñen plazo para presentalas, señor Ameijide. Non me interrumpa. Fago o favor de ser respetuoso cando os demais falamos, que a vostede prestamos de atención, aínda que a veces costa, pola mala educación que ten. Aínda que a veces costa, señor Ameijide, porque é un mal educado. Repito, as mocións non caducan. Voulle facer unha pregunta. Contoulle a señora Candia se atopou xa o sobre ou se lle quedou debaixo da mesa ou foi á papelera? Contoulle. Mire, señora Meijide, o xuiz, e repítollo por terceira vez neste pleno, foi claro. No auto de arquivo da causa, todo se baseou nun escrito anónimo. Todo. Vostede pode dicir o que queira. Eu creo máis na palabra do xuiz que na súa. Sabe, señora Meijide? E mire, despois de que se desprestixara a esta institución, o Concello de Lugo, a cidade de Lugo, de que se acabara a cabida política nun momento clave dunha persoa decente, agora sabemos, agora somos coñecedores de que a corrupción estaba aí. No outro lado, señora Meijide, aí estaba a corrupción, en quen espallaba acusacións sen fundamento por medo electoral. Vostedes teñen que xogar sucio, porque lle teñen pánico á democracia. Gracias, señora Porto. Señora Mejide,
Eu xa sei que vostede agora está dicindo que lle mandaron decir. E, ademais, notase porque está poñendo este colorado e non é da Roseta, non é da Roseta, repito. É de que vostede, cando minte, pose colorado. É así de claro, o mellor tamén poño eu, pero vostede é bastante máis. E a señora Candia, a que eu respeto moito, sin ninguna dúda, e ela sabio, pero non ten nada que ver ao personal co político, non fixo o que tiña que facer. Non. Fixo daño político, eso sí, e fixo daño institucional. Na Diputación e no Concello, e há moitos funcionarios que estuveron funcionarios que nada tiñan que ver, estuveron 12 anos en vilo porque estaban imputados injustamente. E xa me dirá a mí, a quen lle gusta, que eso suceda. Pero a mí non sei a usted, que usted dá igual, ten ese atrevemento, non vou decir as cousas que a veces se dicen de máis cara ou menos cara. Cada un ten a que ten. Pero vostede, de verdad, vale pa un roto e pa un descosido. Fai un mes me bota a min en cara aquí no pleno e digo, mire, xa non trouxo a moción de Elena Candia. E acorde que dixe que, mire, non, é que xa estaba o pleno convocado, non se preocupe que traemos por siguiente. E agora queixase de que a traigamos. O sea, que nos botaban cara que non a traíamos e agora queixase de que a traigamos. Fíxese vostede que catadura ten usted. E iso dixe usted, non digo eu, porque iso está grabado. E un anónimo non se firma. E o que está claro no xulgado é que era un anónimo, non era ese informe que vostede dice, non. Era un anónimo. E máis, está por escrito na declaración que fixe a señora Candia, na comparecencia que fixe a señora Candia, de que non se olvidaba que se había olvidado que pasara co sobre, que non sabía que se pasara. Se se destruíran, se fora a papelera, que había ocurrido. Fíxate ti os sobres, PP, sobres, binomio, non? Moi ben. Non sei usted mal educado, e cale, escoite. Os demás tamén escoitamos a vostede, e a verdade que po que di, xo sabemos antes de vir ao pleno. Que pasou co sobre? Claro, debería saber que pasou co sobre, non? Se vostede está tan informado. Pero claro, fala aquí da señora Pardo de Vera, fala de peaxes pola Ribeira Sacra. Primeiro, a señora Pardo de Vera, polo que vimos outro día no xulgado, non acusan de levar nin un solo euro. Nin un solo euro. E máis, xente próxima a vostedes, que agora está cabreado co señor Montoro, dixo claramente que o único problema que podía ter era na contratación dunha persoa que despois non seguiu, pero con o tema das obligacións non a iban a coller por ningún lado porque non ten nada. Nada. Eso dicen os seus, non os meus, os seus. Sabe onde hai? No PP. Mire, no PP hai 30 causas que empezan a salir agora, 30 xuicios que vai haber. Xa veremos o que sale de todo eso. Pero, hombre, agora temos el mayor del reino, o señor Montoro, aquel ministro que estaba no do milagro, vaya, si o milagro era que vendían todos os bienes públicos, realmente non ten leiras para vender, verdad? Vendían todos os bienes públicos que poñían de presidentes aos amigos, de pupitre, por supuesto, mal vendían, e mentre duraba, España va bien. E despois que? Que vendeu o señor Rajoy cando gobernou? Miseria. Miseria, claro. Rebaixáballe os impostos a todas as empresas que pagaban e depois dicía aos ciudadanos que es que non hai dinero, hai recortes. Xa. Mira como non nos hai. Acorda usted cando dicían que o Partido Socialista era o partido do paro? Por que non dice que o Partido Socialista é o partido do paro? Porque ustedes non uliron a contratación que está habendo agora. Ustedes fixeron unha reforma laboral brutal, que o dixo o propio ministro, que agora está nun banco europeo, en Bruselas, e todos podemos escoitar.
Unha reforma laboral que quitaron dereitos aos traballadores, unha reforma laboral que quitou a negociación colectiva. E tuvo que ser este goberno, do malo malísimo Pedro Sánchez, que, por certo, hasta Trump o dixo outro día, lo están haciendo bien, la economía les va bien, dito por Trump. Eso xa ten narices. E, claro, o señor Feijóo só se dedica a la corrupción. Eso sí, non sabemos que propón para as pensións, non sabemos o que propón para a sanidade, non sabemos o que propón para todos aqueles servicios sociales, pues a dependencia, etcétera, etcétera. Eso non sabemos nada. Pero claro, ahora, estes días que saliu o señor Montoro, debía estar afónico que non saliu nada nos medios de comunicación. Debía estar afónico. E que dice vostede xa que andou con ladróns pola Ribeira Sacra? Que dice do señor Feijóo, que andaba con narcotraficantes condenados? É peor con un tío que roubou sin seu saber que roubara, supuestamente que roubou, supuestamente. Xa veremos se se acredita. E que, además, nós tomamos medidas. Ustedes non tomaron ninguna. Pero, e os 50 millóns que deu a súa irmá a través dos contratos con Eulen, iso foi todo casualidade. Foi todo casualidade. Ou cando dixo aquí en Lugo que iba a traer o AVE a Lugo, ese é o señor Feijóo que ustedes nos presentan. Ese é o señor Feijóo. E mire, o Partido Popular, lle guste ou non, en todo isto, este edificio fixeronlle moito daño a moitas persoas, pero sobre todo ao señor Besteiro. Porque tiñanlle medo, ustedes aquí lle tiñan medo en aquel momento. Claro que tiñan medo, porque as enquisas non daban. E sabe o que fixeron vostedes? E iso está aí, non invento eu. Vostedes en connivencia con algún membro da Xustiza, e a través de familiares interpostos, cambiaron o curso político. Fíxese, había un pleno convocado no Parlamento de Galicia donde se iban a elixir os senadores autonómicos e que casualidade que va el PP e quita do orden do día, como ten a maioría na mesa, quita do orden do día a elección de senadores. Retraso 15 días. E nese intervalo apareceu un auto xudicial imputando ao señor Besteiro para que non fose elixido, porque se era elixido, isto iba ao Supremo e ali non tiña recorrido ningún. Xa non había recorrido de 12 anos, porque nada había. Fíxese vostede que eso son todo coincidencias, señora Meijide. E ven usted aquí dando leccións. De que? De que? Pero se usted non é nin transparente aquí, que cando minte se pon colorado, usted non é transparente. Pero vamos, que non me vai contar usted. E dice, fala usted dentro de 2 anos. Mire, de ilusións tamén se vive. Pero a realidade non é esa. A realidade é outra. E eu, no seu caso, pois iría mirando por vostede mesmo, porque eu creo que está máis ben en tempo de desconto igual cos anteriores. E o xuí dice, no seu auto, que quen se esconde detrás dun anónimo tamén se esconde detrás do descubrimento da verdade. Eso o dice o xuíz no seu anónimo. E o dice da señora Candia, que foi a que levou o anónimo, a que compareceu levando ese anónimo. E levou no máis sitios, O que pasa é que ese non saliu. Levou tamén a Coruña ou Dez. Levou no máis sitios. Así que, de verdad, que usted veña dando aquí lecciones de non sei que, se non vayan ao xulgado, díganlle ao señor xuez, hombre, ustedes saben perfectamente que meteron a pata, pero que pretendían era causar daño político. E iso conseguiron, non ves? Iso conseguiron. Por ustedes manipulan, tergiversan. E claro, eso non teñen argumentos para rebatir. Pero bueno, o que importa é que queden claras as cousas para que os ciudadanos que nos escoitan sepan de que iba todo isto. Bueno, rematado o debate punto 6, sometemos a votación a proposta socialista de que a señora Candia pida disculpas aos perxudicados pola Operación Pulpo. Votamos. Votos a favor 10, votos en contra 12,
e abstencións 3. Queda, polo tanto, rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG para solicitar á Xunta de Galicia a mellora do plan de loita contra a vespiña do castiñeiro para protexer os outos. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Héctor Manuel Corujo González, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señora secretaria. Para expoñernos esta iniciativa ao Pleno, ten a palabra don Daniel García. Bos días a todos e a todas. Dende o Grupo Provincial do BNG traemos hoxe a este pleno unha moción para trasladar a preocupación que nos fixeron chegar os colectivos profesionais do sector da castaña e as entidades profesionais que traballan na recuperación e implantación de novas zonas de soutos a respecto da xestión da praga da vespiña do castiñeiro en diversas zonas da provincia de Lugo. A Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia é a administración competente nas funcións, entre outras, do seguimento, da análisis e da planificación das accións tendentes á mellora e conservación da saúde e vitalidade das masas forestais a través da Dirección Xeral de Planificación e Ordenación Forestal, Servicio de Saúde e Vitalidade do Monte. Coñecida comunmente como a vespiña do castiñeiro, esta especie invasora ataca exclusivamente árbores do xénero dos castaños. A súa presenza interrompe o crecemento dos brotes e limita a produción do froito, chegando a reducir drásticamente a produción das castañas e mesmo causar a morte das árbores en casos graves. Esta praga en España detectouse por primeira vez no 2012 e dende que no ano 2014 fora detectada nas provincias de Lugo e Ourense, os soutos e castiñeiros galegos levan registrando a presenza da vespiña que a día de hoxe está prácticamente estendida pola nosa xeografía, presentando porcentaxes de incidencia moi altos. O control biolóxico da vespiña do castiñeiro baséase na utilización do seu inimigo natural, o parasitoide Torimus sinensis. A solta deste parasitoide converteuse na mellor opción da loita contra a praga, xa que permite manter controlada a vespiña por debaixo do umbral de danos, sempre que se sincronizan os ciclos biolóxicos de ambas especies. A Consellería comezou a loita contra esta plaga dende o ano 2016 coa solta de Torimus procedentes de Italia, pero dun xeito experimental e sempre en cantidades claramente insuficientes como para frear a expansión da vespiña que cada ano coloniza máis árbores. A loita biolóxica contra a vespiña do castiñeiro enmárcase na primeira revisión do Plan Forestal de Galicia 2021-2040 cara á neutralidade carbónica, concretamente no eixe relativo á protección, sanidade forestal e prevención e defensa contra os incendios forestais e dentro del no obxectivo programático de saúde e vitalidade forestal. Esta moción que traemos hoxe aquí non trata de confrontar, senón de dar unha solución a esta problemática que, en vez de ir a menos, pois vai a máis. Recoñecemos que se estivo facendo o traballo dende a Xunta, mas é claramente insuficiente. Obviamente, existe un traballo técnico de xestión da praga, pero a evolución da situación está condicionada polos factores ambientais no que o cambio climático ten unha influencia determinante e precisa de medidas políticas contundentes. O control das pragas en si mesmo constitúe unha carreira de fondo na que deben traballar arreo para acadar os resultados agardados e por este motivo é preciso mellorar certos aspectos na xestión que comentarei na miña segunda intervención. Moitas grazas. Moitas gracias, don Daniel. Turno ahora para o Grupo Popular, señor Corujo. Moitas gracias, presidente. Moi bons días a todos. Bueno, quixera comenzar a miña intervención matizando que, aínda que o deputado non o comentou ahora na súa exposición oral, na moción si fai referencia a que a vespa asiática está catalogada como praga da cuarentena, cousa que non é certa, xa que foi excluída deste rexistro ao considerarse imposible a súa erradicación.
Foi esta circunstancia a que permitiu que a Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia solicitase, segundo o marco legal vixente, ao Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente a importación do parasitoide Torimus sinensis para a realización de ensaios experimentais de loita biolóxica tanto en laboratorio como en campo. O obxectivo era obter resultados que permitisen autorizar o uso e comercialización deste organismo como medio de control biolóxico. Este proceso de estudo desenvolveuse entre o ano 2015 e 2018. E non é ata o ano 2019 cando a Dirección Xeral de Sanidade da Produción Agropecuaria do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación autoriza a produción e comercialización de Torimus sinensis como método de control eficaz da avispa do castiñeiro. Desta maneira, a Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia iniciou soltas do parasitoide no ano 2015, incrementando progresivamente o número de insectos liberados segundo avanzaba o ataque e conforme foi liberada a súa comercialización, dándose aí un salto importante. Por exemplo, en 2015 soltáronse 1.500 individuos, en 2016 66.000, en 2017 134.000, 2018 700.000, 2019 1.600.000, 2022 2.220.000 individuos. A partir do ano 24-25, a praga xa se dá por controlada e a poboación do parasitoide é suficiente para controlar a avispiña. Estánse soltando ahora mismo ao redor de 35.000 individuos naqueles puntos onde hai unha presencia puntual, que ás veces é intensa, de bugallos de avispiña. Toda esta información está disponible na páxina web da Consellería do Medio Rural, onde se pode consultar o plan de control elaborado no ano 2021 e todas as soltas realizadas. O plan de Galicia está dividido en mallas de 16 por 16 km, con porcentaxes de intensidade de ataque e de bugallización, estudados en Areeiro, e con comunicacións previas das soltas a todos os concellos implicados. Nas soltas, colaborouse con todas as agrupacións e asociacións que informaban da presencia de bugallos. Ademais, distribuíronse trípticos desde as cámaras agrarias e os distritos forestais e impartíronse cursos específicos sobre este tema. Realizáronse soltas en máis de 7.394 puntos. Hai 1.200 puntos de recollida para o estado de bugallización e da presenza do parasitoide. Os outos son un tesouro en Galicia, esenciais para moitas familias e para a saúde dos nosos ecosistemas. Consciente do seu valor, a Xunta de Galicia despregou un ambicioso plan para potenciar o seu cultivo, recuperar os outos tradicionais e asegurar o seu futuro. En 2022 presentouse o Programa Estratéxico do Castiñeiro e da Produción da Castaña, enmarcado no Plan Forestal de Galicia 2021-2040. Este programa prioriza o control fitosanitario e a loita biolóxica para protexer os castiñeiros. Entre as súas accións principais destácanse involucrar os produtores, se buscarase unha maior participación dos propietarios, asociación e cooperativas, fomentando o uso de ferramentas como a rede de avisos de sanidade forestal. Reforzar o seguimento. Crearánse 35 novas parcelas para un seguimento máis detallado nos outos galegos. Manter a loita biolóxica. Darase continuidade aos tratamentos contra pragas e enfermidades. Formar e informar. Organizaránse visitas e reunións para produtores para o intercambio de coñecementos. En canto á sanidade forestal, a Xunta mantén activa a rede de avisos fitosanitarios, unha ferramenta clave para avaliar a saúde dos bosques e alertar sobre patoloxías. A rede inclúe 160 parcelas avaliadas anualmente, das cales 39 céntranse en castiñeiros, distribuídos polas 4 provincias. Estas parcelas, situadas nas principais zonas produtoras, avalíanse en diferentes épocas do ano, enviando mostras de folla e froito a centros especializados para análise. Refórzase un enfoque preventivo, con avaliacións continuas que amplían a información e permiten seguir a evolución das pragas. E a Xunta tamén insiste na importancia dunha xestión axeitada no cultivo, como podas hixiénicas e a limpieza de restos, para previr a proliferación de fungos e insectos. Sendo consciente, así mesmo, a Xunta de que un dos principais retos que ten é a microfragmentación da propiedade que existe en Galicia, outra liña estratégica básase no Plan Piloto de Xestión Conxunta, implementado en Lugo e Ourense, máis de 300 hectáreas, para recuperar soutos abandonados e establecer modelos de xestión exemplares. Agrupacións forestais de xestión conxunta, que xa se recoñeceron as 5 primeiras, involucrando a máis de 240 titulares, que cederon a xestión en máis de 1.450 parcelas. E a Mesa da Castaña, que será o órgano consultivo que agrupa os axentes do sector para fomentar o diálogo e promover a castaña. Nada máis. Moitas gracias, señor Corujo. Por o Grupo Socialista ten a palabra don Carlos López. Perdón.
Bos días, señor presidente, a prensa tamén e ao público que está hoxe aquí no Salón de Plenos. Bueno, esta moción que presenta o BNG, que presenta Daniel, eu creo que é das mocións que se debería aprobar por unanimidade. Porque eu creo que é un tema que nos afecta a todos, pero xa fora da ideoloxía política. En Galicia temos Lugo, casi 30.000 hectáreas de castaño e moitas delas, gran parte desa masa forestal está na zona de Fonsagrada, na zona dos Ancares e na zona do Caurel. E hai que recordar que foi este árbol o que foi a base da alimentación moitos anos de nosos pais e de nosos avós para que puidéramos chegar hasta aquí. As castañas para a alimentación do gando e a alimentación das persoas e o árbol, o tronco, para a madeira. As casas eran en Galicia, na Galicia rural, están todas feitas en castaño e roble, pero a maioría en castaño. E agora estamos vendo que desde o ano 2015 estamos afectados por esta peste. E é verdad que a Xunta tamén está traballando e está facendo o seu traballo. Insuficiente, seguramente, porque ten magníficos técnicos e supoño que van a chegar a poder erradicar isto. Pero máis alá desto, temos que pensar tamén no que é as zonas afectadas, porque sempre as zonas máis afectadas son as zonas da montaña, as zonas máis pobres da provincia. Temos un problema tremendo que é co pino, donde miles e miles de hectáreas se están secando tamén por un hongo que aínda non puidemos erradicar. Temos o problema do castaño. Os nosos produtores se están cortando masas enormes, polo menos, e falo de Fonsagrada, donde esa superficie non se sabe, os donos non saben o que lle van a poñer. E iso é triste, que se queden hectáreas e hectáreas sin poder repoblar, porque o pino seca, os castaños teñen a avispilla, eucalipto non se pode, e iso quita, mina as rentas da xente da montaña, que non son precisamente as máis altas. En todas as estadísticas aparecemos os concellos da montaña de Lugo por abaixo. Fai uns días cerrouse un colegio en Negueira de Muñiz con 6 pequenos e iso é perder servicios. E se o que producimos non podemos desarrollalo, mal estamos. Entón, por eso hai que pedirlle á Xunta, neste caso que é a que ten as competencias, que faga un esforzo grande en poder tratar estes temas, en poder tratar a mancha marrón no pino e en poder tratar tamén o tema da avispilla no castaño. Porque, aparte deso, hai outro tema industrial, máis incluso no pino que no castaño. Pero son centos de postos de traballo os que dependen destes sectores. E son postos de traballo, os empresarios están dicindo que a 10-15 anos, como o tema do pino non se trate, van a quedar sin madeira para servir nos seus aserradeiros. Así que creo que neste caso todos os grupos debíamos estar de acordo, porque non é ningunha exigencia pedirlle á Xunta, que é como dixen antes, que ten as competencias, que faga o posible e que invirta máis cartos, máis euros en poder erradicar estas dúas plagas. Nada máis. Moitas gracias, don Carlos. Segundo turno, don Daniel.
Ben, como dixen anteriormente, súmome ás palabras do compañeiro do Partido Socialista. Esta deberá ser unha moción apoiada por todos, non só por ideoloxía política, senón por respeto ao que foi e debería ser o noso rural. Nós, cando denunciamos que non existe información, referímonos a que o lóxico é que se organicen charlas divulgativas de boas prácticas coa poda, co lume, fitosanitarios e outras que se consideran oportunas aproveitando as soltas locais de Torimos para favorecer a súa instalación e a permanencia posterior das poboacións activas, cousa que non se está a facer o debido posible, non? O ideal sería propiciar unha coordinación coas entidades locais a través dos concellos, nas que se pudese propiciar unha difusión activa conxunta coas oficinas agrarias comarcais e os distritos forestais en colaboración directa cos axentes encargados da solta, ben sexa por persoal contratado ou polos servizos técnicos da Consellería. O obxectivo último é acadar unha eficiencia e expansión na implantación do turismo, polo que se debería facer fincapé nas recomendacións e medidas de silvicultura a executar pola veciñanza labrega local. É preciso incidir na información disponible para a veciñanza dun xeito directo, coordinado e proactivo. É incomprensible, como decía vostede, como ben dixo vostede, que o último plan de actuacións de control sobre a avespiña do castiñeiro disponible na web da Consellería sexa o correspondente á anualidade de 2021. A partir dese ano só están subidos os datos en bruto xenéricos referido ás soltas locais. Nos últimos 3 anos hai unha reducción no número de individuos de turismos alegando un control na porcentaxe de parasitación, pero recibimos a constatación nun incremento considerable na incidencia na avespiña nos Ancares, Courel e Fonsagrada, que está alertando a veciñanza local, que amosa o seu descontento pola falta de información e de medidas de colaboración máis concretas. A preocupación é total, a preocupación é real. Están o sector, a xente que ten este tipo de esta problemática, a súa preocupación é total. Como a cantidade de unidades, como ben dicía vostede, do depredador lanzada nestes últimos anos foi a metade da prevista, segundo os datos da Xunta por falta de efectivos, propoñemos destinar o orzamento para apoiar o sector produtor da castaña en máis medidas de axudas directas. Moitas grazas. Gracias, don Daniel. Señor Corujo, segundo turno. Moitas gracias, presidente. Bueno, pues, evidentemente, desde o Grupo Popular compartimos as inquendazas, compartimos a sensibilidade de que é un problema grande, un problema enorme, sobre todo para zonas rurais. Teño que darlle mala noticia, don Carlos, que non se vai erradicar esta praga. O que dicen todos os expertos é que esta praga xa forma parte da fauna galega, da fauna de insectos galegos. Isto está para quedarse. O único que se pode facer é manter o seu depredador, o parásito, o torimus, a uns niveles que fagan que o impacto da avespiña sea a mínima posible. Pero temos que ser conscientes de que isto vai estar aquí e vai haber rebrotes puntuais, con maior ou menor gravedade, en función das características climatolóxicas de cada ano. Decíalle que comparto a sensibilidade en canto a isto, teño toda a razón do mundo. Non comparto, nós non vamos a apoiar esta moción porque consideramos que a Xunta fixo os deberes non de forma suficiente, nin tan siquiera de forma notable, senón de forma sobresaínte. Para dicir isto, vamos a comparar que fixo a Xunta comparando con outras comunidades autónomas que tamén teñen as competencias neste tema. A Xunta, nestes últimos anos, desde que apareceu Torimos en Galicia no 2014, leva investidos máis menos 10 millóns de euros. A modo de pincelada, é difícil estes datos saqueinos da rede, de internet, pode haber sempre certas variacións porque non todas as administracións os dan dunha forma homoxénea. Pero, grosso modo, Castela León invertiu 301.700 euros. O Principado de Asturias, 590.000 euros. Andalucía,
máis menos 250.000 euros. Isto se poñemos en valor, se comparamos cos 10 millóns de euros que leva invertido a Xunta, pois fai que claramente sea a Xunta a Xunta de Galicia quen está capitaneando e está levando a voz cantante no que debe ser a loita contra esta avispa do Castiñeiro. As medidas que propoñen ustedes ou ben están feitas ou ben se recollen no plan da castaña, na mesa de castaña que está en vigor ou que estará en vigor hasta o ano 2040. E, por o motivo polo que non vamos a apoiar esta moción, polo que non creemos que sea necesario, aínda que sí, compartimos esa sensibilidade e esa necesidade que ten a Administración competente de estar atento aos posibles brotes que surxan, que salgan a partir da hora desta avispiña. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Corujo. Don Carlos, segundo turno. Gracias, señor presidente. A verdad que me leva unha sorpresa. Me leva unha sorpresa porque é algo que, como dicía fai un ratiño, nos afecta a todos, independientemente da ideología de cada un. Aquí nos dixemos, Daniel o dixo, tamén o dixen, que a Xunta si fixera esforzos. É verdad que gastou 10 millóns, ou polo menos iso está publicado, que gastou 10 millóns en tratamientos contra isto, non? Pero tamén é verdad que hasta ahora non temos aínda amortiguado todo. Fonsagrada ten 2.000 hectáreas de castaño. E 2.000 hectáreas de castaño que polo menos se fixera siquiera un registro de cuántos outros hai. Porque, bueno, as 2.000 hectáreas é un cálculo que se fai falando con este e tal, pero non temos ningún registro oficial. E iso sí que a Xunta ten que facelo e debía facelo. A parte de facer o tratamento, facer un registro dos outros que hai na provincia de Lugo, das hectáreas que hai en Fonsagrada, das hectáreas que hai en Ancares, das hectáreas que hai no Caurelo. E facendo eso, poderíamos despois mellorar o que é o servicio de prevención. Porque non só con soltar o gusano este para que coma é suficiente. Despois hai que facer as podas. Despois hai que informarlle a xente de como hai que facer as podas. Porque senón tampouco non estamos facendo nada. Igual estamos gastando o diñeiro e non estamos facendo unha boa corrección do defecto. Así que creo que debíais, como grupo político que sustenta a Xunta, facer un esforzo para dicirles aos vosos compañeiros de Santiago e ao voso goberno que teñen que mellorar, porque afecta ás rentas de zona das máis deprimidas da provincia de Lugo. Se nos falta madeira, que nos queda? Se na maioría dos pueblos, se esas masas forestales que se ven por aí secan, que lle queda a xente? Sempre foi a madeira, históricamente foi un colchón onde as familias se refugiaban cando algunha cousa viñan mal dadas. E agora mesmo estamos vendo que se están vendendo toneladas de pino e toneladas de castaño a un precio máis baixo porque ten determinados problemas, determinadas enfermedades. Así que hai que pedirlle á Xunta, neste caso, que faga un esforzo económico e que afecta, como afecta a estas zonas máis despobladas, ten que ser máis considerable. Así que pídovos que apoyéis, aínda que terá que ser Daniel como portavoz do BNG, que o faga, que apoie esta moción, porque non é para nada está fora de lugar. Nada máis, moitas gracias, señor presidente. Muchas gracias. Turno de peche, don Daniel. Ben, en anos anteriores tiñamos constancia de axudas directas, pero neste 2025 non temos constancia delas. Axudas tan necesarias como estratégicas. A nosa pregunta, a nosa dúbida máis a do sector é se vai a velas. Se vai a velas ou van a chegar tarde ou o Partido Popular dende a Xunta de Galicia vai seguir apostando por modelos como o de Altri e olvidándose destes
destes modelos que, como decía o compañeiro do Partido Socialista, nos fixo ser o que somos no rural. Eu só lles diría que deberan apostar pola diversificación produtiva, escoitar ao sector, poñerse do lado do rural e da xente do rural. Moitas grazas. Muchas gracias, don Daniel. Pues sometemos a votación esta iniciativa do BNG sobre a Bispilla. Así que votamos. Votos emitidos. Alguén anda lento, eh? Hai que darse máis prisa en votar. Non costa moito pulsar o botón. Agora sí. Votos emitidos 25, a favor 13, en contra 12, non hai abstencións, queda, por tanto, aprobada a proposta do BNG. Pasamos ao punto 8. Tamén unha moción do Grupo Provincial do BNG en defensa da adopción de medidas que debe tomar o Goberno galego ante a proliferación de proxectos para a implantación de plantas de biogás. Ditamen da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Héctor Manuel Corujo González, don José Pardo Lombao e don Clemente Iglesias González, membros do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Pues moitas gracias, señora secretaria. Para explicar a iniciativa ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Ben, pois, dende o BNG traemos esta proposta porque é innegable o potencial que ten o biogás, pero tamén é innegable que non é unha enerxía inocua, e menos cando falamos de posibles macroplantas, como son moitas das presentadas no noso país e na nosa provincia, e que teñen un impacto ambiental, sanitario e social moi significativo. Nos creemos que é posible aproveitarse do potencial do biogás sin perjudicar a veciñanza. Para iso hai que apostar por proxectos de menor escala e máis integrados e con total transparencia. A ausencia dunha regulación clara sobre a distancia mínima entre plantas de biogás e vivendas é hoxe unha lagoa normativa na Galiza e na nosa provincia. A Xunta, tendo as competencias, continúa a mirar para outro lado. Regular supón darlle seguridade aos inversores, pero sobre todo supón protexer e dar tranquilidade á veciñanza e aos concellos que teñen en riba proxectos de plantas de biogás. Para que unha planta de biogás sexa boa idea, hai que ter en conta varios factores. É verdade que os cheiros é algo casi inevitable, polo tanto, é chave onde van ser as súas ubicacións e que o seu tamaño este regulado. A localización non ten que depender da economía das empresas e que queiran poñelas ou ben onde pasa un gasoduto máis preto ou ben onde teñen un acceso doado para os camións, senón que teñen que estar regulado para que respete e podan convivir os veciños de onde sexa estes proxectos. A propia Asociación Española de Biogás propuxo unha serie de boas prácticas, que entre elas está a elección estratégica da localización das plantas a unha distancia mínima de 2.000 metros de núcleos urbans e a 3.000 se procesan residuos animais, promoción do uso das tecnoloxías que minimicen as emisións e os cheiros, correcta xestión do dixerido ou material resultante do proceso de digestión anaeróbica con análisis periódicas para garantir que este material cumpre cos límites establecidos en canto a patóxenos e contaminantes e que o seu uso na agricultura non poña en risco nin os chans nin as augas subterráneas e, ademais, a inxección de biometano á rede exixe un rigoroso control de calidade e rastrexo e fomentar unha cultura da excelencia na operación destas plantas con eficiencia e respecto do medio ambiente. Estas son medidas que piden a propia Asociación Española de Biogás e, ademais, no Estado español temos exemplos de como outras comunidades autónomas están a regular estas plantas para proteger os veciños. Por eso,
desde o BNG levamos ao Parlamento Galego unha proposición para que se regulara un negocio que creemos que ten potencial, pero que tamén ten moito potencial de molestar, de causar graves riscos veciños. E o Partido Popular votou en contra e deixa non limbo a comunidades como a de Coeses ou aos veciños do Sabiñao, e nós o que queremos é seguir insistindo en que o biogás ten potencial, pero evidentemente non se poden poñer plantas de biogás ao lado das vivendas, nin se poden autorizar macroproxectos cerca de núcleos urbás. Polo tanto, veremos, porque o Partido Popular di que está do lado dos veciños, pero despois, en cambio, vota en contra de que exista unha regulación clara que protexa a estes veciños. Moitas gracias, don Efrén. Por o Grupo Popular ten a palabra don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Hai unha cousa que eu nunca fui capaz de facer. No bloque inténtano moi a menudo, pero a min costoume sempre moito. Eu creo que a maioría da xente é prácticamente imposible facelo, que é soplar e sorber. Para min é complicado. Para o bloque xa lle digo que moitas veces intenta, pero non lle suele salir. Soplar e sorber non suele ser posible. Claro, falan da importancia deste tipo de plantas, pero a vez, na mesma moción, e na mesma exposición, falan de condicionar, restringir e, ademais, varios dos puntos que din que hai que incluir nesa futura normativa fan imposible o cumprimento da propia normativa. Despois falaremos delo. Por tanto, a min este debate gustaría ir un pouco máis alá da súa proposta e é falar realmente, ou que se aclare realmente o BNG que quere. Falar en profundidade deste tipo de plantas e da súa necesidade, porque son necesarias. Non é que sexan necesarias, é que son imprescindibles. Son imprescindibles para tratar os residuos que se xeran no medio rural, para dar unha solución ás explotacións gandeiras, a outro tipo de explotacións agrícolas, ás depuradoras dos concellos, a moitas industrias que xeran residuos deste tipo, non só tratar este residuo, sino tamén valorizalo e con el crear enerxía. Hai que dar unha solución a estes residuos. Como digo, non é algo voluntario, é algo que hai que facer, porque senón vamos a ter un problema que xa temos, pero que vai incrementar de xeito exponencial nos vindeiros anos. Por tanto, non é algo voluntario, hai que ir a por el. Hai que regulalo, por suposto, pero que xa está regulado. Non deben estar en lugares que molesten ás persoas? Por suposto que non. Para eso xa hai regulación. Para iso hai unha regulación ben clara. De feito, unha regulación que fixo que nesta mesma cidade, neste mesmo municipio, se prohibise a instalación por parte da Xunta de Galicia a unha desas plantas porque non cumplía coa normativa e porque iba a probablemente xerar molestias aos veciños e a un cauce que había na zona. Por eso se paralizou. Por eso ven claramente como hai normativa estatal, normativa autonómica e normativa municipal tamén, porque os propios plans xerais e as normativas medioambientais municipais tamén o poden regular. Hai normativa. Non son novas as plantas, a Deputación ten unha, na Granxa Gallos o Castro, para tratar, decían na noticia, 47.000 metros cúbicos o ano. Non funciona, é verdade, pero ten unha, e autorizada. O mesmo o Concello de Lugo, que tamén ten unha instalada na EDAR, na estación depuradora de aguas residuais. Por tanto, non é algo novo, é algo que teñen estas administracións. Pero decía que non só soplar e sorber, senón que quería ir algo máis aló. Algo máis aló tamén en materia enerxética. Gustaríanos que esta moción servise tamén para saber que quere o BNG en materia enerxética. Porque, claro, non lles valen as centrales nucleares, non lles valen as centrales térmicas. Tampouco lles vale a enerxía eólica, que primeiro defendían e que agora fan o posible por boicoteala e parala. Non lles vale a eólica marina, nin lles vale a maremotriz. Non lles vale a solar porque tamén lles molesta. Non lles vale o biogás nin o biometano. Que lles vale? A pregunta é simple, señor Castro. Que lles vale a vostedes? Porque hai que dar unha solución, porque necesitamos enerxía. Porque a alternativa non podes ir ao Mercadona a comprar unhas pilas. A alternativa é xerar enerxía eléctrica, de algún xeito. Cal é o modelo que quere o BNG? E dentro dese modelo, díganos a súa alternativa. E dentro desa alternativa,
que sexa viable, porque o que plantexan hoxe aquí realmente é absolutamente inviable, pero absolutamente inviable, porque algunha das regulacións que plantean non farían posible a explotación de ningunha planta. Por exemplo, como pretenden que chegue a mercancía os residuos a calquera planta se non pasa por cascos urbanos ou núcleos de población? Dígame como pode salir de calquera población ou como pode salir de calquera punto de produción de residuos e chegar á planta sin pasar por un núcleo de población. É imposible, salvo que a proposta do BNG sexa transportar os residuos en helicóptero, porque é a única opción. É que eu non coñezo ningunha estrada, carretera, camiño que non pase por algún núcleo. Non coñezo. Pero vou usar o meu compañeiro José, que ten unha explotación gandeira. Como vai a sacar os residuos desa explotación se non pasa por algún núcleo de población? Pero si é que está cerca dun núcleo de población. É que é imposible. É que o que piden é soplar e sorber, e iso non sale. Hai que ser coherentes, hai que ser realistas. E a única o xeito de avanzar o seu é propoñer para non facer. Moitas gracias, señora Mejide. Polo Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Sí, eu creo que hai que recoñecer que o debate sobre as plantas de biogás é necesario e, dende logo, compartimos, por un lado, a preocupación polo impacto que pode ter o seu desenvolvemento desordeado no seu territorio. A todas luces evidente que a legislación vixente non é suficiente para afrontar un problema tan actual e tan moderno a día de hoxe. Pero sí que é certo que eu creo que, señora Meijide, esa frase de soplar e sorber non é moi afortunada, porque iso é o que fixo precisamente a señora Candian Coeses, é vostede mesmo. Soplaron e despois, máis que sorber, querían sorber, pero tuveron que replegar, porque as cousas non foron como vostedes pretendían. É o claro exemplo do que vostedes fan. Vostedes, ao ter unha legislación tan aberta e non ter un plan estratégico tan claro, primeiro buscan a empresa, fanse amigos dela, despois dicen, pois tense que poñer aquí, e despois xa o demais. E nós, pois nese caso, temos unha visión propia, diferenciada un pouco da do Bloque Nacionalista Galego en certas cuestións, pero sí respetuosa que a implementación deste tipo de plantas de biogás, porque son unha ferramenta para avanzar nun modelo enerxético máis limpo, máis sostible, e, dende logo, para contribuir á economía do rural galego. Pero decimos con claridade, non todo vale, o dixemos noutras ocasións, e tampouco menos aínda con certa improvisación que vostedes defenden moitas veces, e moito menos tampouco replicando modelos de outras comunidades autónomas, como é o caso de Castela León, porque o modelo de Castela León evidentemente non se adapta á realidade do territorio galego, moito menos da provincia de Lugo. Galicia creo que precisa unha estrategia propia, por eso nos presentamos unha emenda de sustitución que teña certo grado de flexibilidade, pero que protexa e defenda o noso rural, o noso sector primario, e, sobre todo, cunha planificación que este integrada e que sexa participada, na que non se limiten a poñer restriccións xenéricas, porque creo que iso é un erro, senón que busque ese equilibrio entre o aproveitamento das oportunidades que ofrece o biogás e a protección ambiental e social do noso territorio. Apostamos xa que logo, como defendemos tamén no Parlamento, por un plan galego de xestión integrada que coordine a produción de biogás coas necesidades reais das explotacións gandeiras e do rural, tendo sempre presente a capacidade de carga dos solos, a reciclaxe dos residuos e a saúde pública. A regulación é necesaria, sí, pero debe facerse con sentido común, rigor técnico, que a vostedes tanto lles gusta, e diálogo co territorio. Eso xa non lles gusta tanto. Non se trata, pois, de poñer distancias arbitrarias, senón de analizar caso a caso, tampouco se instalan tantas plantas de biogás todos os días, garantir a aceptación social e evitar os posibles impactos negativos que podan ter esa implementación sobre a veciñanza, sobre o medio ambiente e sobre o propio tecido productivo. Defendemos unha regulación específica para Galicia que estableza límites reais a capacidade das plantas de biogás, regule o transporte de residuos, o tráfico pesado e garanta unha xestión responsable do dixestato. Todo isto,
con esa idea, que creo que é compartida tamén, de evitar certos macroproxectos alleos ao noso modelo agrario, minimizar o impacto sobre o rural en termos de cheiros, ruídos e seguridade, e protexer o medio ambiente e a calidade de vida da veciñanza. O noso modelo, o proposto polo Partido Socialista, é un modelo dun biogás de proximidade, descentralizado, participado, que creo que é importante, e pensado para xerar valor propio no territorio, non para grandes empresas alleas que veñen a expoliar os nosos recursos en pensar na xente. Reclamamos, polo tanto, e creo que isto sí que é importante, que a Xunta de Galicia asuma de verdade as súas competencias, que deixe de eludir a responsabilidade e lidere dunha vez por todas unha planificación seria e consensuada coas deputacións, os concellos e tamén cos sectores implicados, que non vaya por libre, que non fale primeiro cas empresas, busque o terreno, se instalen e despois que monte todo ese rebumbio. Eu creo que iso é perfectamente evitable, perfectamente compatible cun plan de xestión combinada e integrada destas plantas de biogás, e, dende logo, non imos a permitir que se repitan os erros que se cometeron con outros modelos, nin que se xere un rexeitamento social claramente innecesario. Moitas gracias, señor Rivera. Segundo turno, señor Castro. Ben, señora Meijide, soprar e sorber é dicirlle aos veciños de Coeses que están con eles e non facer nada para protexelos de proxectos nocivos para eles, porque vostede cando di que xa existe regulación, minte, non está regulada especificamente. E tamén hubo, si a empresa considerara que a regulación actual non se pode poñer en Coeses, non insistiría, porque vostede sabe que a empresa ahora está volvendo a tramitar os permisos. Entón, a regulación non é clara, porque os empresarios tan parvos non son. Se houbera unha regulación que lle lo prohibira poñer ali, non insistiría. E vostedes engañan aos veciños, dicenlles que están con eles e despois, tendo as ferramentas para impedir casos así, non o fan. Porque vostede viviría ao lado dunha planta de tratamento de biogás. Viviría a 100 metros, a 50. A cantos metros viviría vostede dunha planta de biogás? É sinxelo. É sinxelo, é unha pregunta ben doada. Quenes dos que estamos aquí viviría a 300 metros dunha planta de biogás? Eso é algo que está aquí riba da mesa e por eso hai que regular estes proxectos. E despois, xa sei, xa no primeiro punto que se debateu, xa dixen que a súa capacidade compresora de lectura é limitada. Pero aquí o que se trata, e iba tamén o compañeiro do Partido Socialista por aí, é de evitar macroproxectos. Mire, os exemplos que citou, tanto da Diputación como do Concello de Lugo, é tratar os residuos alá onde se producen. Por eso se fala de limitar o tránsito dos residuos, para que non se monte unha macrocentral nun sitio, collan os residuos de toda a provincia, por dicir algo, e ali onde lle toquen que se teñan que cambiar de sitio onde vivir. Oiga, tratar os residuos onde se producen é algo que vai toda a normativa europea nesa línea, é algo razonable. Pero aquí realmente, o que hai que... Vostedes non queren regular o sector, pero queren vivir pegado a unha planta de biogás, porque esa é a clave. É a clave. Os veciños de Coeses están manifestándose continuamente porque eles non queren. Eu digo sinceramente, eu non querría vivir a 300 metros dunha planta de biogás. Vostede? É unha pregunta sinxela. E a Xunta debería regular o sector. Non compren o noso modelo se non queren, pero regúlenno. A nosa é unha proposta estudiada e feita por especialistas, xa te digo, que é bastante ben traballada, pero que non é de recibo, que non lles gusta o noso modelo, vale, pero que non queiran regular, o único que fan é dicirlles aos veciños que lles poden poñer unha planta ao lado da súa casa. E iso é o que lle teñen que contar aos veciños de Coeses e non outras milongas. Moitas gracias, señor Castro. Don Antonio, segundo turno. Señor Rivera, decía que non se podía falar cas empresas e despois
propoñer as ubicacións. Eu creo que se meteu neste lío sin saber moi ben de que iba o tema de Coeses. Probablemente Naide lle dixo que quen falara cas empresas e cos propietarios da parcela onde se iba a ubicar esa central foi a súa exalcaldesa número 2 actual do Partido Socialista en Lugo, a señora Lara Méndez. Creo que a coñece. Tampouco lle dirían que o seu compañeiro, que está sentado 2 sillos máis para ali, agora alcalde de Lugo, era o concelleiro de Medio Rural que coñecía perfectamente o que estaba ali pasando. E tampouco lle dirían que foi tamén dictaminado favorablemente no Concello de Lugo. Probablemente tampouco lle dixeron que o presidente da asociación que alquilaba esos terrenos era o pedáneo do Partido Socialista na propia parroquia. Por tanto, creo que eran de sobras conhecedores do que ali pasaba e se alguén negociou, falou ou intermediou coa empresa, pois evidentemente vostede coñece a todos os interlocutores de primeira man, podelles preguntar. Dito isto, dende o Partido Popular en Coeses o que fixemos foi informar, acompañar, axudar a presentar as alegacións e despois deixar que actuasen os técnicos. Os técnicos actuaron. Confederación Hidrográfica, Xunta de Galicia, dixeron coa normativa actual non se pode poñer esa planta ali. Non deron licencia, non hai planta. Moi simple. Hai normativa, aplícase, non se dá licencia cando non se cumple. Moi simple. Así é como actúa a Xunta de Galicia e, por certo, tamén a Confederación, neste caso tamén o Ministerio. Moi simple. Pero, claro, regular, hai que regular con seriedade, señor Castro, porque dice que está moi ben feita esta proposta e que isto está elaborado por técnicos de sobrado prestixio. Oiga, mire, se alguén hoxe está mentindo aos veciños de Coeses é vostede, porque con esta proposta na man, no seu punto 1, di que esos 3.000 metros que propoñen de distancia quedarían excluídos para os proxectos asociados ao autoconsumo do biogás ou biometano ou restringidos á contorna dun centro productor de materia prima para a digestión. É dicir, esos 3.000 metros que hoxe propoñen aquí neste punto 1 quedarían excluídos de aplicación para Coeses, porque o centro de produción de Coeses estaba ali, estaba en Matadoiro. Por tanto, a súa propia normativa validaría perfectamente a posta en Coeses desa central. Hai que saber mellor o que se propón, señor Castro. Hai que traballar un pouquiño máis, e ler un pouco máis, e coñecer un pouco máis a fondo os asuntos. Ca súa proposta, Coeses tería que ter informe favorable. Ca súa proposta é imposible sacar dunha explotación gandeira, dunha depuradora ou de calquera punto o residuo, porque pon literalmente restringir a circulación do transporte pesado relacionado con estas instalacións que non poderá transitar por cascos urbanos e núcleos de población no rural. Oigan, é imposible. Ou van en helicóptero ou teñen que ir por carreteras. É que non hai outro remedio. Señor Castro, traballe un pouco máis e céntrese, de verdad. Dígannos que queren facer. Nos vámonos a abster porque isto nin nos parece serio nin necesario, porque hai normativa e está se aplicando. E a Xunta en Lugo demostrou uno en Coeses. E vamos a seguir traballando así. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Mejide. Señor Rivera, segundo turno. Sí, non se preocupe que eu sei o que fan os meus. O que non teño claro cal é o papel da señora Candia en todo isto da planta de biogás de Coeses. Sigo sin telo claro. Si vai, si ven, si apoia, si non apoia. Bueno, o de sempre. Buscar un grupo de xente, tratar de enredar. Pero a min gustaríame insistir nunha cuestión clave que eu creo que recolle perfectamente o noso posicionamento. E creo que é importante. Que exista regulación non quere dicir que este ben, señora Mejide. A regulación está para cambiala. O que pasa que o Partido Popular lle interesa tela como está e que a responsabilidade caiga nas diputacións, nos concellos, como sempre. Lexisla para que outros tomen as decisións ou que outros teñan que aportar económicamente para resolver os problemas que ela non resolve. E o que lle está partindo o Partido Socialista é algo moi claro, que se regule cunha certa flexibilidade, cunha normativa específica al uso para resolver esa problemática das plantas de biogás, que son unha realidade que, como sempre, nos pilla a pé cambiado, que outras comunidades autónomas están regulando xa dende fai tempo, se o resto de comunidades autónomas, en algunhas gobernan o PP, que aquí a do lado, inda que non, xa lles digo que non estou moi de acordo nas limitacións que establece, porque estamos a falar dunha comunidade autónoma completamente diferente á filosofía da idiosincrasia da comunidade autónoma galega, pois, bueno, algo teremos que facer. E isto, pois, é produto da ausencia claramente dun plan industrial, dun traballo claro por parte da Xunta de Galicia en fornecer o territorio, pero facelo dunha maneira ordenada.
E creo que nin vale todo, nin pode ser un non a nada. Hai posicións intermedias, como lle manifestamos en máis dunha ocasión. Pódese fomentar o desenvolvemento sostible, pero dunha maneira ordenada. Pódese pasar maquinaria pesada por estradas, pero o mellor hai que regular as tonelaxes. É dicir, pódese instalar plantas de biometano, pero o mellor teñen que estar a unha distancia determinada. Pódense colocar plantas de biometano, pero o mellor poden producir ou emitir ou facer un número de emisións de toneladas ao ano limitado. Creo que son cuestións razonables as que se plantean dentro do Partido Socialista a través deste Plan Galego de Xestión Combinada e Integrada. Pero aquí hai un trasfondo moi preocupante, baixo o meu punto de vista. Por que sempre nos atopamos con esta problemática? Porque hai unha carencia manifesta dun desenvolvemento industrial claro do Partido Popular, que fan, non regulan, e cando tú non regulas, todo vale. E cando todo vale, despois o problema recai nos concellos, ou recai nas diputacións ou noutro resto de entidades. E, polo tanto, nós o que pedimos é unha regulación específica para as plantas de biogás, que sea flexible en algúns casos, que beneficie o rural, pero que, de alguna maneira, este ben regulado. Moitas gracias, señor Rivera. E xa turno de peche, señor Castro. Grazas, señor presidente. Ben, pois a nosa proposta o que vai, no que decía nas anteriores intervencións, non lle vou pedir ao señor Meijide que comprenda o que lee, porque xa demostra que non o dá comprendido, non dá entendido o que é que se traten os residuos ali onde se producen, eso parece que lle costa entendelo, pero en todo caso, en un sistema de produción de enerxía que está demostrado que pode ser nocivo e prexudicial para o medio ambiente e para os que vivan preto, o lóxico e o que faría calquer goberno normal e que lle interesen os veciños é regulalo. Regulalo para minimizar os efectos adversos e, sobre todo, para entender os veciños que non queren vivir pegados a unha planta de biogás. É algo razonable que eu non quero vivir pegado a unha planta de biogás e que parece ser que vostede quere que haxa unha normativa que permita eso. Moitas gracias. Rematado o debate, sometemos a votación este punto número 8 sobre as plantas de biogás. Votamos. Perdón? Non acepta, he dicho que non. Votos emitidos 25, a favor 5, non hai votos en contra, 20 abstencións. Queda aprobada esta proposta. ¿Qué? Bueno, os errores tamén valen. En todo caso, a señora Moreno e o señor Fernández Méndez deben estar un pouco máis atentos ás votacións. Dito eso, pasamos ao punto número 9, que é unha moción do Grupo Provincial Popular para exixir transparencia, depuración de responsabilidades e a convocatoria urxente de eleccións xerais ante a crise institucional. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría coa abstención do señor presidente don José Tomé Roca e dos señores deputados e deputadas María del Pilar García Porto, dona Marisol Morandeira e don Francisco Cajoto Caserío, representantes do Grupo Municipal Socialista, e da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorda ditaminar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias, señora secretaria. Para expoñernos esta iniciativa, ten a palabra don Demetrio Salgueiro. Gracias, señor presidente. Moi bons días a todos e a todas. A democracia española está na UCI. Atravesamos un dos momentos máis delicados da historia recente. A confianza
cidadana e institucións atópase seriamente deteriorada e os escándalos que afectan ao Goberno de España estánse sucedendo sin consecuencias políticas ninguna. Frente a esta situación xa non caben excusas nin silencios. É necesario alzar a voz dende todas as institucións democráticas. O Goberno sostivo a súa permanencia sobre unha rede de alianzas con forzas políticas que cuestionaban a propia unidade nacional, sobre unha preocupante cadea de cesións e sobre decisións que deterioran o respecto ás institucións do Estado e a credibilidade pública. A gravidade dos feitos acumulados exixe unha resposta firme, e esta é a convocatoria inmediata de eleccións xerais. A lista de episodios que comprometen a confianza do Estado é extensa. Coñecemos que dirixentes políticos, tanto ministerios como partidos políticos, están sentados no banco por adxudicacións arbitrarias, en definitiva, corrupción e expulsados do Partido Socialista. Existen investigacións ao mesmo tempo abertas a persoas da contorna do Executivo, relacionadas con empresas públicas e privadas, sumadas a casos polémicos, concesións a partidos independentistas, fracasos legislativos e o uso político incluso da Fiscalía Xeral do Estado. Todo isto evidenciou a falta de transparencia e uso partidista das institucións públicas. Unha forma de gobernar que dista moito de aquela limpeza das institucións que supostamente se perseguía o goberno a través do goberno resultante dunha moción de censura. Todos estes feitos provocaron unha enorme desafectación social e mediática pola proximidade dos investigados precisamente co núcleo político do poder e cunha decepción xeralizada da cidadanía hacia a clase política. Ademais de todo isto, saíron á luz grabacións nas que se fai referencia a encontros sexuais con mulleres e persoas relacionadas coa trama, o que xa é dunha gravidade extrema. A existencia destas conversas resulta inaceptable desde o punto de vista ético e político. Onde queda ese respecto ás mulleres e o principio que debe rexer o comportamento dos representantes públicos? Ao mesmo tempo, sucedéronse manifestacións de protesta de xuíces e fiscais contra a reforma judicial do Goberno, pois se cuestiona continuamente a súa independencia e imparcialidade. A recente ratificación da Lei de Amnistía por parte do Tribunal Constitucional intensificou asimismo esta fractura. De feito, a propia Comisión Europea remitiu un informe ao Tribunal de Xusticia da Unión Europea alertando sobre os riscos que dita norma pode supoñer para os valores fundamentais do Estado de Dereito. España necesita regeneración e a mellor ferramenta democrática para facelo é permitir que os cidadáns se pronuncien de novo nas urnas. E por todo o exposto propoñemos que se acepte esta moción simplemente donde pedimos condenar estas situacións, rexeitar o uso de fondos públicos para o beneficio persoal ou enriquecimento ilícito, mostrar a preocupación e a gravidade desta situación, defender as mulleres e a súa dignidade e integridade, solicitar a convocatoria urxente de eleccións xerais, co fin de garantir a regeneración institucional e permitir que os cidadáns decidan libremente o seu futuro. Isto é o que pedimos en este acordo e creo que a maioría dos cidadáns deste país o están pedindo a gritos tamén. Moitas gracias. Moitas gracias, don Demetrio. Polo grupo do Menegate, agora a palabra a dona Iria Castro. Gracias, presidente. Nótese que estamos a finais de curso político, porque despois da moción do mes pasado sobre competencias ferroviarias, eu creo que esta moción é a maior tomadura de pelo que vin ata agora por parte do PP. Esta moción é un insulto non só ás persoas que vimos ao pleno, sino a todos os lucenses, todos e todas as lucenses. Que o PP, un partido condenado ata 3 veces como responsable a título lucrativo da obtención de fondos ilícitos, traia unha moción para exixir transparencia e depuración de responsabilidades é unha broma de mal gusto. 2018, a Audiencia Nacional falla en contra do PP por beneficiarse da trama Gürtel. 2020, o Tribunal Supremo ratifica 18 anos de financiación corrupta do PP, Caixa B para sobresueldos e dopar campañas electorais con diñeiro de empresarios a cambio de favores. E, por último, en 2022, hai 3 anos, señor Demetrio, a Audiencia Nacional condenou ao PP como responsable a título lucrativo da obtención de fondos ilícitos. E con isto xa debería chegar para que vostedes retiraran esta moción, pero a verdade é que o texto da mesma non ten desperdicio.
Cando falan de redes de alianzas con forzas políticas, esquécenselle varias cousas. A primeira, que todas as forzas nacionalistas fomos escollidas de forma democrática e respectamos os dereitos sociais, non o que fan outras forzas políticas cas que vostedes teñen xa acordos. A segunda é que Aznar fixo algo máis que falar catalán na intimidade. O pacto do Majestic entre Aznar e Pujol para investir a Aznar no 96 incluía moitas cousas. Incluía cesións competenciais para Cataluña e cambios a nivel nacional. O primeiro acordo foi un cambio nas mesas do Congreso e do Senado, recoñecer España como un Estado plurinacional que, Jesús, que o fixera Aznar. Un feito diferencial para Cataluña é un novo modelo de financiamento autonómico co que hoxe están dando a batalla. Non se avergonzan disto? Despois, é curioso que o que lle achacan agora a Sánchez fora válido para encumbrar a Aznar na presidencia no 96, pero que Feijóo tamén falou con Junts, non unha nin dúas, ata 3 veces. No 23, no 24 e no 25. Seguro que se Puigdemont o apoiase non verían tan mal a lei de amnistía, verdade? Verdade? Maldita hemeroteca, señor Demetrio, que os deixan en evidencia. Mire, nós tamén queremos as luces e os taquígrafos do Partido Popular, porque no caso de Montoro hai absolutamente de todo. Cando falan de dirixentes políticos ou da utilización da Fiscalía para un uso político, eu pregúntome se están falando da traxectoria do seu partido político, porque se revelan datos de que o xefe da Fiscalía de Anticorrupción logrou anular escoitas e protexou o vaciado do correo do señor Montoro. Un señor que nos queren facer creer que só foi ministro brevemente, cando xa foi secretario de Estado de Economía con Aznar, para facer tratos con independentistas naquel momento, ministro de Facenda, coordinador de Economía do PP e 8 anos de ministro de Facenda. E despois, cando falan de transparencia e o uso partidista das institucións públicas, refírese a como utiliza o PP a Xunta de Galiza, como cando mentiu o conselleiro na televisión pública galega dicindo que o BNG non estivéramos nun acto de homenaxe a Castelao onde eu mesma estaba, que a mesma TVG tuvo que desmentilo por mandato xudicial. Refírese a eso. Ou como cando fixeron que o IGE pase a depender de presidencia para poder controlar os datos das enquisas. Ou como mandan instruccións aos centros de saúde para non poder poñer ningún tipo de información sobre o desmantelamento da sanidade pública. Refírese a eso, señor Demetrio. E despois, a parte de que falan de defender as mulleres. Que me digan vostedes, un grupo político que non considera que haxa ningunha muller válida para sentarse aquí, na Diputación, que non haxa ningunha muller, que me digan eso. O mesmo partido que filtrou o nome da presunta vítima de agresión sexual dun conselleiro que encubriron durante 6 meses. O mesmo partido que recuperou un concelleiro da Illa de Arousa condenado por violencia machista. Que me fale vostede que acaba de dicir nun periódico que non cree na lei de igualdade. Que me fale vostede de defender as mulleres, señor Demetrio. Un partido que elimina a materia de igualdade na ensinanza, que deixa sen orzamentos CIM. Mire. E despois hai os acordos nos que din rexeitar o uso de fondos públicos para o beneficio personal. Non lembran a Paula Prado dicindo que Vendex te dá unos regalos de la hostia. Non ten nada que ver que unha exconsellera de Medio Ambiente fichara por Grinalia unha das patas de Altri, unha empresa da que vostedes fan de comercial. E o que falamos antes, unha curmá de Feijóo facendo negocios para que a empresa da irmá leve non sei cantísimos millóns de euros públicos. Se estes acordos foran feitos por calquera outro partido, poderíamos votalos. Pero vindo de quen veñen, un partido totalmente corrupto son papel mollado. E eu que lles aconsello que retiren a moción, porque a veciñanza da provincia quere que traballemos por e para eles. Todo isto que acaban de presentar é un insulto. Grazas. Muchas gracias, dona Iria. Y ahora, por el Grupo Provincial Socialista, tenga la palabra dona Pilar García Porto. Menudo repaso, Madre mía. En fin, terían que presentar esta moción dentro do seu propio partido, no seu seo, e votala e cumplir os acordos que aquí propoñen. Empecen por mirar a súa casa. Miren, os socialistas utilizamos o BOE para aprobar leixes que defenden a maioría social e vostedes, como vemos agora con Montoro, subastan o BOE ao mellor postor. Nós temos tolerancia cero ante a corrupción. Tomamos medidas inmediatas. Afastamos as persoas que a practican da nosa vida orgánica dentro do partido e da vida pública. Para mostra, un botón, o que pasou fai nada, poñendo en riba da mesa medidas extraordinarias por parte do presidente Sánchez. Vostedes, pola contra, non. Vostedes encubren, protexen e xustifican políticamente as persoas sinaladas por corrupción ou presunta corrupción. Vostedes
no 2018, e a raíz da sentenza do Tribunal Supremo pola Gürtel que condenaba o PP por lucrarse, nin eleccións, nin moción de confianza. Esa é a dura realidade. Pero vostede tocou o papelón, porque unha vez máis o Partido Popular mide mal os tempos políticos das súas iniciativas e, claro, o voceiro non vai a ser que se salpique e pasou o papelón de defender esta iniciativa a vostede. Vostedes andan como poema de Espronceda e teñen a Candia por unha banda, a outra teñen a Montoro e alá ao fronte 30 casos de corrupción pendentes de xuízo. Esa é a realidade. O seu barco pirata leva un rumbo complicado, señores do Partido Popular. Moi complicado. Non parece que vostedes lle pedisen transparencia a Elena Candia cando andaban argallando o asuntiño dos anónimos. Son as mesmas mañas aquí que estamos vendo agora en Madrid. Sobre a acción do Goberno, porque claro, vostedes piden convocatoria inmediata de eleccións. Sobre a acción do Goberno en Madrid. Está clara, a valoración é positiva e conta con respaldo no arco parlamentario para seguir adiante. Vostedes non. Fíxense, o 90% das leyes aprobadas, un total de 42, supera por primeira vez un total de 42. España supera por primeira vez os 22 millóns de ocupados coa conseguinte reducción do paro. España é o quinto país do mundo en inversión de novas empresas. Adicáronse 1.000 millóns de euros máis para becas. Reduciuse o abandono escolar do 18% ao 30%. Captáronse 160.000 millóns de euros da Unión Europea que a vostedes tampouco lles gustaran. Son cifras récords que temos en turismo, con 10 millóns máis de visitantes estranxeiros. Sen vostedes, no Goberno de España, subiuse 10 puntos no índice democrático mundial. 10 puntos se subiu dende que non goberna o Partido Popular en España. E falemos da nosa provincia. 30 millóns de euros para intermodal que non había mentras vostedes gobernaban. Case 500 millóns de euros para a renovación da liña ferroviaria Ourense-Monforte-Lugo. 22,4 millóns de euros para o Plan Único de Banda Ancha, que son un total de 273.000 familias que se benefician no rural. 8,7 millóns de euros para o PERTE alimentario e beneficiar así as empresas desta provincia. 5,5 millóns de euros do PIRE para os concellos, tamén para os do PP, para mellorar edificios públicos nesta provincia. 7 millóns de euros para a digitalización no PERTE da auga. 2,4 millóns de euros para as comunidades enerxéticas, 25,9 millóns de euros extraordinarios para o sector lácteo, 8,7 millóns de euros para o sector cárnico, etc., etc., etc. Nós, dende logo, estamos tranquilos porque con isto en riba da mesa hai goberno para rato. Outra cousa é que a vostedes non lles interese que isto suceda. E dito isto, señores do Partido Popular, agora preocúpanse vostedes pola igualdade. Pregúntame eu como estaban de preocupados cando despedían con festas o anterior conselleiro do Mar ou cando vostede mesmo facía declaracións dicindo que non cree na lei de igualdade ante os medios de comunicación. Como de preocupados están vostedes pola transparencia cando non son capaces nin de render contas en torno á TVG, a televisión pública dos galegos e das galegas? Recordan que debería de ser de todos, pero vostedes teñen convertido no altofalante do seu partido e do seu goberno. Tampouco parece que lles preocupase moito nin as responsabilidades, nin a transparencia, nin lexislar pensando no interese xeral dos cidadáns, cando o ministro Montoro preparaba textos legais pensando en beneficiar as empresas que tiña como cliente a consultora que fundara a cambio dos correspondientes pagos. Tamén se adicou a amenazar xornalistas. E eu pregúntome, os cartos ían só para Montoro ou ían tamén para os seus socios? Vostedes que din que sempre desconfían que hai un delito denuncian, dixo o señor Ameijide, por que non denunciaron cando viron e avisaron do que sucedía con Montoro? Gracias, señora Porto. Don Demetrio, segundo turno. Moitas gracias. Bueno, para empezar, só quero referirme ao que acaban de decir sobre a Lei de Igualdade. Eu non me pronunciei en contra da Lei de Igualdade. O que dixen, que non estaba de acordo co sistema de cuotas da Lei de Paridade, que é moi diferente. Pero non o digo eu solo, porque recoñecidas feministas dixeron o mismo. E moitas asociacións de mulleres dixeron exactamente o mismo, que non é a mellor maneira, pero que a este momento é a única solución para conseguir a igualdade. Pero eu dixen que non estaba de acordo co sistema de cuotas. Foi o único que dixen. E así non lean ben, o donde leron iso.
Ben, vemos que a señora Castro debe estar buscando un oco no Partido Socialista, porque parece que defende a situación que se está dando no Estado, unha situación de corrupción generalizada, e parece que está de acordo con eso, defendeu a capa e espada, pareceme moi ben, e respecto aos números. Non estamos falando de números, os números poden estar moi ben ou moi mal, son discutibles os números que me acaba de dar. Estamos falando de corrupción, de un sistema generalizado, donde persoas moi cercanas ao goberno estuveron beneficiando económicamente, donde hai contratos públicos baixo investigación, por presunto amaño de contratos e por levar beneficios deses contratos. Están baixo investigación e xa saldrá porque seguramente vayan salindo máis cousas deses WhatsApp e deses audios que andan por aí. Seguramente saldrá máis cousas, pero é que xa todo vale, aquí todo vale. Como algún número parece que dá, pois todo vale. Aguantamos a corrupción, o BNG, comulga con eso tamén, pois alá vostedes. Pero a desafección da clase, de toda a veciñanza, de todos os cidadáns de España, aí están. Poden non ver nas enquisas, porque todas as enquisas o din, excepto a do señor Tezanos, evidentemente, que daría para un pleno completo. O goberno de Sánchez é un goberno agónico, en vilo, que está danando a imaxe de España en todo o mundo. Non hai en Europa un primeiro ministro con toda a súa contorna persoal e política investigada por corrupción, nin un goberno que degrade institucións ou cometa fraudes de lei impunemente, nin tampouco fiscais xerais que se senten nun banco por delinquir contra rivais políticos seguindo ordes da presidencia do goberno. España necesita un goberno que se ocupe dos problemas dos galegos e de todos os españois, non dos propios. Lamentablemente, o exemplo do PSOE e do BNG é ese goberno de Sánchez, un goberno corrupto que está danando a imaxe de España en todo o mundo. Queremos máis dimisións e eleccións. Cando nun país está implicado por corrupción, a muller do presidente, o irmán do presidente, o ex número 2 do presidente, o actual número 2 do presidente, e o fiscal xeral que nomeou o presidente, evidentemente que o problema é o presidente. Insistimos, explicacións, dimisións e eleccións. Cando parece que nada pode ir a peor, neste epílogo do Goberno Central sempre aparece algo novo. A única decisión que queremos é a disolución das Cortes e a convocatoria inmediata de eleccións xerais. Gracias. Moitas gracias, señor Demetrio. Dona Iria. Grazas, presidente. Mire, moi rápido, con respecto á Lei de Igualdade. É que se non hai ese mecanismo, ben se ve que non o cumplen. Como non vai haber ese mecanismo de cuotas hasta que vostedes crean que hai mulleres con suficientemente valía para estar aí? Mire, e despois eu leccións de dignidade e transparencia dun partido corrupto non as acepto. E por iso lles digo que deberían retirar esta moción. Mire, para poñer a nota seria, igual que na anterior moción referida á corrupción, ese e tú máis desprestixia a política, e desprestíxanos a todos. E fronte a ese discurso de que todos somos iguais, que procura distanciar a maioría social da política e abre o paso á ultradereita, dende o BNG reivindicamos con orgullo que en 40 anos de historia, pasando por moitos gobernos de concellos, diputacións e incluso da Xunta, non tivemos ningún cargo público electo condenado por corrupción, non como a vostedes. A honestidade e a coherencia definen a práctica política do BNG, porque os nacionalistas galegos e as nacionalistas galegos entendemos que facemos a política de forma diferente. A honestidade e a loita contra a corrupción fan parte da nosa práctica política. Diante dos últimos escándalos que afectan ao PSOE dende o BNG pedimos respostas, depuración de responsabilidades e medidas efectivas. Calquera caso de corrupción debe ser investigado en profundidade ata as últimas consecuencias e ten que ter repercusións para as persoas corruptas, pero para a trama empresarial corruptora tamén, que vostedes só apuntan nunha dirección porque teñen amigos da outra parte, verdade? Somos moi conscientes do que hai detrás do PP é un goberno de ultradereita. Vostedes non teñen límites e van pactar, como xa pactaron outros gobernos, con un partido político que non ten o mínimo respecto polos dereitos sociais conseguidos polas mulleres nos últimos anos. E non imos facilitar iso, porque temos unha responsabilidade cos servizos públicos. Un goberno central de ultradereitas é unha garantía de políticas antisociais, antidemocráticas e antigalegas. No BNG non estamos para tapar vergoñas alleas nin para soster a Pedro Sánchez no goberno. Estamos para soster os intereses galegos, que somos os únicos que o defendemos, non como a vostedes, que non traballan en ningún lado para ninguén, só para vostedes mesmos. Nós o que facemos é traballar e por iso celebramos hai pouco a aprobación definitiva da exención do IRPF para as persoas que perciben o SMI, grazas a un acordo do BNG. Seguimos loitando pola nulidade da concesión da AP9. Reclamamos a cesión de inmobles da Sareb para Galiza para desenvolver unha política efectiva de vivenda.
Reclamamos actuacións urxentes na Nacional 6 ou na Nacional 120. Conseguimos que o Goberno se comprometa a avanzar no financiamento da atención á dependencia e seguimos demandando a mellora dos servizos ferroviarios. Somos o único garante de que se vai facer algo. Se o BNG está, Lugo está. Leccións de dignidade e de transparencia dun partido corrupto ata a médula, nunca. Grazas. Muchas gracias, dona Iria. Dona Pilar. Compañeiro seu, o señor Ameijide, da Soidade. Soidade teñen vostedes en Madrid, nese arco parlamentario, no que teñen o apoio forzado e hasta contragusto a veces por parte de Vox. Eu pregúntome que, porque vostedes, cando din que se hai algún caso de posible corrupción, enseguida van e denuncian, por que Mariano Rajoy non tomou cartas no asunto, a pesar de que compañeiros do partido lle advertiron do entramado lobístico que estaba preparado por Montoro? Digo eu, ou porque Montoro formaba parte tamén do entramado do Partido Popular para o financiamento irregular de Génova, ou é porque lle resultaba útil como policía patriótica interna, espiando a compañeiros como Esperanza Aguirre ou Rodrigo Rato? Miren, a historia reciente do seu partido é unha historia de corrupción e de como tolerar esa corrupción, como financiar o seu partido, de corrupción e como manter, recuperar ou amparar os corruptos, desde o Montoro de ida e volta ao Luís E. Fuerte de M. Rajoy. Por iso, a súa doble vara de medir xa non resulta crible para ninguén. Por iso, vostedes están solos no arco parlamentario en Madrid, hasta con Vox, que non nos apoia incondicionalmente. Se a la derechita cobarde, ganalle eles por goleada absoluta porque son a derecha valiente. E ustedes intentan ocultarse, convertíndose nunha especie de centro que logo non practican cando chegan ás institucións, como lle está pasando agora ao señor Feijóo para exercer a oposición en Madrid. Mire, teñen tantos casos de corrupción, a Gürtel, a Púnica, a Leso, a Ágora, Montoro, el ECNOR, casos de irregularidades en Murcia, na Comunidade de Madrid. A lista non remata, pero vostedes siguen mirando para outro lado. E veñen aquí a reclamar eleccións anticipadas que non vai haber, porque todo o arco parlamentario comparte que o país lle vai ben. Os datos, como dicía a súa gurú, a señora Elena Candia, cando se sentaba aí no lugar do señor Ameijide, o que é medible non é interpretable. E os datos son medibles e irrefutables. Nunca este país se viu tan ben, nin a nivel estatal nin a nivel internacional. Polo tanto, o seu non é creíble. Vostedes o único que buscan é un oco que non teñen, porque nin vai haber eleccións anticipadas, nin vostedes teñen capacidade para convocar, para levar a cabo unha moción de censura. Así que teñen que ir abandonando ese discurso pobre e cada vez máis, porque piden aos demais o que vostedes sangran polas feridas que teñen. E non son capaces nin de atallar dentro da súa organización. Miren, eu só lles pido dúas cousas, que fagan unha política útil, que nos digan, dunha vez por todas, cales son as propostas do Partido Popular a nivel estatal, eu descoñézoas, e como a min o resto de españoles, e dígolles tamén que poñan por enriba dos seus intereses partidistas os de todos os demais, e que sexan capaces de dicirnos con datos rigurosos en que consellos de ministros obtiveron vostedes resultados similares aos do actual goberno de Sánchez. Moitas gracias. Gracias, señora Porto. Turno xa de peche, don Demetrio. Onde tivemos resultados similares, non, millores, foi nas urnas. Nas urnas, moito mellor que os de Pedro Sánchez, evidentemente. Moito mellor. Iso é o que queren os cidadáns. Dicía vostede no punto 6, creemos nas urnas, pero non creen o suficiente. Non creo o suficiente. Creo cando ten que protestar por algo, cando é decir a verdade, non, xa non cree tanto nas urnas. Respecto ao BNG, xa que tanto presume da Lei de Igualdade, decir que tanto na legislatura do 11 ao 15 como do 15 ao 19, o BNG nesta institución non había ninguna muller. Moi mal. Bueno, pois aí o ten. Vale? Que cumpla nesta, ao mellor para a seguinte xa non cumpla. Ao mellor se vostede xa non está porque está no outro bando xa. Bueno, realmente a situación podenlle dar as voltas que queiran. É insostible. Decir que en Europa nos alaban e nos ven como un exemplo, bueno, eso xa é do club da comedia. Toda Europa está cas más na cabeza vendo as situacións e os casos de corrupción que está habendo en España. E non vale decir, tú máis, como decía ben vostede, dona Iria.
Decía que non lle vai o dito máis, pero é o que está facendo, Demetrio. realmente. En cambio... Frene, que xa se pasou. Va. Moitas gracias. Bueno, sometemos a votación esta iniciativa do Grupo Popular. Votos a favor. Bueno, votos a favor non, votamos. Votos emitidos 25, a favor 12, en contra 13, non hai abstencións, queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 10, a segunda das mocións do Grupo Popular, para desistir do desenvolvemento urbanístico do polígono C e do sector SR13R no entorno do Paseo do Rato, en Paradai, para garantir que eses terreos serán zonas verdes. Ditame da Comisión, por favor. A Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención do señor presidente e das señoras e señores deputados María del Pilar García Porto, dona Marisol Morandeira e don Francisco Cajoto Caserío, representantes do Grupo Provincial Socialista, e da señora deputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, acorda ditaminar favorablemente a moción presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Pues moitas gracias, señora secretaria. E para expoñer ao Pleno esta iniciativa, ten a palabra don Antonio Mejide. Ahora, moitas gracias, presidente. Bueno, primeiro darlle a benvida aos veciños do entorno de Paradai e do Sagrado Corazón que nos acompañan. Evidentemente, nós tivemos coñecemento de que estaban desenrolando dúas zonas urbanísticas, dous polígonos no entorno de Paradai, no entorno do Sagrado Corazón. Un coñecíamolo, porque xa estaba registrado dende hai tempo no Concello, xa evolucionara favorablemente dentro do Concello, pero de outro non tiñamos coñecemento do que realmente propoñían ou do deseño que plantexaban. Tivemos que solicitarlo en 3 ocasións. A primeira, o 3 de xuño, onde nos aportaron tan só a copia da factura da arquitecta. Solicitámoslo de novo o 9 de xullo. A resposta foi máis sorprendente. Decían que non sabían ben o que nos pedían. Vale. E o 24 de xullo realizamos de novo unha terceira intentona. E onte, ás 2:30 do mediodía, tivo entrada nas nosas oficinas ese documento, un documento de máis de 300 follas, que evidentemente non tuvemos ocasión de poder analizalo ao detalle, pero que sí nos deixou claro o que nos temíamos, que levaban tanto tempo enredando e escondendo ese documento, porque evidentemente sí queren edificar no Paseo do Rato. Si queren edificar, concretamente, e si queren desarrollar 67.253 metros cuadrados de pisos. Estos, concretamente. Si queren edificar 7 bloques de entre 5 e 6 alturas, onde hoxe está o Paseo do Rato. Si que o queren facer. E si que queren facer, ademais, outro polígono despois, ou outra zona a maiores, con bloques de 3 alturas, outros 6 bloques de 3 alturas, xusto nas costas das Gándaras, mirando hacia o paseo. 585 vivendas. Isto é o que propoñen, isto é o que se registrou por parte da arquitecta o 26 de marzo de 2025 nesta Diputación, e isto é o que esta Diputación registrou o 10 de abril de 2025 ás 13:43 no Concello de Lugo. Esta é a súa intención. Normal que levasen tanto tempo escondendo as súas intencións, así que vamos ao gran, porque a historia do S13 xa a coñecemos todos. Sabemos quen o impulsa, que é a Diputación, sabemos que o particular que os comprou no seu día xa pediu que lles devolvesen os cartos despois de 18 anos parados, e sabemos que tiveron na súa man paralizar ese procedimento, pero o presidente Tomé deixounos claro, hai uns días neste mesmo salón de plenos, que el quería seguir adiante, a pesar de que o alcalde de Lugo dixo públicamente que non quería que se impulsase. O presidente da Diputación é este señor, o alcalde de Lugo é aquel, quero dicir, forman parte do mismo equipo de goberno. Isto é algo que tamén é importante que se sepa. O Concello de Lugo alínease cos veciños de Paradai para evitar que se construya allí un edificio de 8 alturas. Isto non o digo eu, que o dice a web do Concello de Lugo. Dice o alcalde de Lugo, o alcalde que tramita e impulsa como membro do goberno provincial e como membro
da Corporación Municipal este polígono, porque son parte desas xuntas de compensación. O alcalde asegura que estamos na mesma línea co vecindario de Paradai de buscar solucións para preservar o entorno do río. Curioso porque un mes e medio antes estaban rexistrando precisamente no Concello o desarrollo urbanístico. Quen o rexistraba? A Deputación Provincial. De quen forma parte do Goberno Provincial? O alcalde de Lugo. E quen dirixe o urbanismo do Concello de Lugo? O alcalde de Lugo. O alcalde de Lugo. Evidentemente, algo terán que falar. O BNG non anda tampouco coxo neste caso, porque dixo tamén que trasladaba aos veciños de Paradai a súa oposición a que se construya as orillas do Rato. Oye, curioso, porque foi quen deu a licencia presidindo a Xunta de Goberno por vacacións ou por ausencia da alcaldesa no seu día. Pero tamén curioso porque forma parte deste Goberno provincial na Diputación, que o pasado 3 de xullo pagou o desenrolo urbanístico do Polígono C. Efectivamente, que é ese bloque de 8 alturas que decía o alcalde que non quería que se construíra, pero que impulsan e que pagan dende a Diputación Provincial. E dirán, oigan, é que nós non podemos parar. Non é que non o poidan parar, é que o están impulsando, porque tanto o sector 13R como o Polígono C de Paradai, ambas xuntas de compensación, teñen a maioría esta Diputación Provincial e administracións que controlan. No 13R teñen todo o control e no Polígono C de Paradai teñen o 64,9%, entre Concello, Diputación e Adif, administracións todas controladas por PSOE ou BNG. Por tanto, hoxe decímosles claramente, desistan da tramitación dese plan. Non que o bloqueen no Concello, non que o paren no Concello, non. Vostedes, como solicitantes, como membros das xuntas de compensación, desistan. Séntense a falar cos veciños, garantan a zona verde que todos nos costou moito construir e despois, se queren, falen de futuros desenrolos urbanísticos. Sexan coherentes co que lles dicen os veciños para poder mirarlles a cara despois. Moitas gracias, señora Mejide. Don Pablo, seu turno. A ver, teño que reconocerlle que hai que ser un fenómeno para mentir con tal calado e non dar nin un só dato certo nunha moción na que temos veciños diante. Hai que ter moito cuajo, señora Mejida. A verdad que me produce esa certa emoción, xa eu teño dito varias veces, porque non dá unha certa. Dice demais, todos coñecemos o que pasou aquí. No, todos non. Vostedes sí, eles non. Vostedes saben o que pasou. Non é culpable. Eu quero entender que non, pero o Partido Popular ten moita culpa do que pasou aí. Moita, voulle explicar. E ao final acaba sendo esclavo das súas palabras, porque eu sei que non hai moita xente que faga caso nas súas intervencións, pero eu presto atención. E seguindo a súa tese, eu teria que levar esta moción do Partido Popular á Fiscalía, porque como que me propón ten tela marinera. Xa sei o mellor se tiña que haber levado no 2007. Vou me permitir a licencia de utilizar unha palabra que utilizou vostede, mal utilizada, pero neste caso é verdade. Pelotazo urbanístico do señor Cacharro, cun colega, con outra palabra que utiliza vostede, cun amiguete. Amiguete, sabe quen é, verdade? Porque non veña aquí dicindo que non sabe se ten máis información que a nós, a veces. Ou pensa que nacín onte. Bueno, sabemos de que peco xera. Pois, como non todo o mundo sabe, isto nace dun pelotazo urbanístico que se cuaja en 3 días, estando o goberno en funcións. Xusto o día seguinte toma posesión José Ramón Gómez Besteiro e vostedes véndenlle a un particular 66 parcelas de solo público. Así, veña, vamos a vender 66 parcelas, que son máis de 60.000 metros cuadrados, vendidos por o módico precio de 3 millóns de euros do ano 2007. Revaloricen, seguindo as reglas fiscais do señor Montoro, e xa verán o que dá ahora. Algúnas parcelas tiñan bancos, sillas, papeleras, tiñan de todo. Deulles igual. Para min, un auténtico espolio o patrimonio público. Claro, por aí andaban entre a Xunta de Compensación e Suplusa, por se non o saben os veciños, un excandidato do Partido Popular, a Alcaldía de Lugo, e o actual delegado da Xunta de Galicia na provincia de Lugo. E non me equivoco, eu sempre lle falo con obxectividade. Non me equivoco ni un centímetro. Bueno, pois un día antes de que pasara todo eso, un día antes de que o señor Besteiro tomara posesión, vostedes pegaron ese pelotazo de 60.000 metros cuadrados. Eso é
o concepto que ten o Partido Popular, agora están preocupados por a vivenda, por as zonas verdes, bueno, pois daquelas non lles preocupaba. E daqui ninguén ten responsabilidade do que pasou naquel momento. Pero é certo que o que vostede me está propoñendo, señora Meijide, para que o sepan os veciños, é unha absoluta ilegalidade. Porque sabe que nesas escrituras, en unha sentencia xudicial, que sabe ben, están gañando os veciños, que temos a obriga de desenvolver un plan parcial. Porque se non o facemos, non sei se me están entendendo, pero eso me dirixo a eles, a vostede non, porque sempre minte. Se non desenvolvemos ese plan parcial, fíxense o que pasaría. Non só teríamos que devolver esos 900.000 euros, sino que a Deputación deixaría de ingresar máis de 2 millóns de euros. Encima, a titularidade das parcelas sería do amigo do señor Meijide. Ese é o problema. Así que tranquilos, nos vamos a facer e cumprir estrictamente ca legalidade, que é o que firmaron eles, o Partido Popular, que yo podo demostrar, que eu non me escondo, nin digo, salgo dicindo que non me dan os papeles. Os papeles poño riba da mesa, eu poño riba da mesa. E eles tamén os teñen, porque os firmaron eles. Pois, se iso é así, xa me dirá vostede que ven con esta moción. É esclavo das súas palabras. E a señora Candia enreda. E levo polo mar camiño, xa yo dixe 1000 veces, porque non está dicindo a verdade. Sabe perfectamente como a min que o primeiro é desenvolver un plan parcial para non causar unha quebra ás arcas públicas desta institución. Parece mentira que un diputado provincial se deixe instruir así dunha maneira e actúe con tal grado de irresponsabilidade. Deixe que actuemos en base á legalidade, que desenvolvamos ese plan parcial e despois non se preocupe, home, que non vamos construir, xa faremos zonas verdes, faremos maravillas, ata o mellor podemos recuperar algún banco do actual delegado que deixou por ali, o actual delegado da Xunta de Galicia, o seu pai, que todos sabemos quenes son, home. Pero a quen queren engañar? A quen queren engañar? Que estén tranquilos os veciños. Non alerten, xa o fixeron con Coeses e despois tuveron que recular, e fan hora aquí, intentan envolver, pero esta é a realidade. A realidade do que me propón o señor Meijide é que esta Deputación lle regale gratis 66 parcelas a un particular, se fago o que vostede di. Eu, dende logo, como representante público e político, non estou disposto a ceder a fronte do que vostedes, entre patria e patrimonio, pero pos seus amiguetes, como lle gusta tanto decir a vostede. Moitas gracias. Moitas gracias, don Pablo. Don Efrén, seu turno. Grazas, señor presidente. Ben, señora Meijide, vostede hoxe non estuvo moi sembrado, porque hai pouco falaba de soplar e sorber, e ao mellor eu estaba pensando, eso é o Partido Popular, porque vostedes, demagoxia, ademais non fai falta nin que pasen anos, porque, mire, isto é unha noticia de abril. O PP de Lugo acusa a Tomé de paralizar a construción de 239 vivendas en Paradai. De abril, deste ano, non de abril de hai anos, E en maio, o PP alerta sobre a posible edificación de 239 vivendas en torno ao rato en Paradai. O sea, en abril querían que impulsáramos construir 239 vivendas e ahora en maio puxeron o traxe de que vostedes son os que están en contra deso. Pero a realidade, que aí sí que hai que facer historia, e decíalle o señor Rivera, que o mellor non todo o mundo sabe, aquí había un pelotazo urbanístico. En 3 días fixeron aí un chanchullo dos que lles gusta e venderon esas parcelas que, ao meu entender, eu non era nin concelleiro daquelas, mal vendidas. Aquelo, evidentemente, estaba moito mellor en mãos públicas que privadas, pero non só las venderon. Vendéronnas deixando a obriga para esta Diputación, e non é que o diga só eu, que o dice un xulgado, de que se desenvolvera urbanísticamente. E iso sabe vostede, e iso non é culpa do actual goberno. Iso é marca Partido Popular, de algúns que xa non están e de outros que están moi vivos e moi presentes. Entón, en maio estaban máis preocupados por seguir defendendo o seu amigo, que lle regalaron que as pagou, pero unha parte. En maio estaban preocupados porque perjudicaban a alguén que sigue sendo amigo del Partido Popular. E despois en abril ahora resulta que veñen con engaños, con medias verdades, con mentiras, a pedir que prevariquemos. Porque, mire, chegou a acusar hasta a Rubén Arroxo, pero dá igual que lle tocara presidir a Xunta a Rubén Arroxo que a Miguel, que está aquí. Vostede, eu non sei que pensa que se poden facer con as licencias na Xunta de Goberno dun concello. Vostede cree
Que os políticos teñen a potestad de aprobar ou non aprobar según lles guste ou non lles guste. Eso ten un nome e corrupción. Vostede ao mellor pensa que se pode sentar ali e a dicir que as licencias lle gustan ou non lle gustan, pero a realidade non é esa. E vostede en toda a súa intervención só lo engañou. Además, mire, preocupáballes, son os maleducados, sempre que interven alguén vostedes falan, xa sei que non lles interesa, pero son os maleducados, non lles preocupa nada. Van dando leccións e son os maleducados, sempre están falando cando esos máis interveñen. Pero mire, vostedes, preocupáballe tanto o rato, o entorno do rato, que venderon esas parcelas a un privado para que construíra. Porque está claramente no documento de venta. Está incluso a obriga de desenvolver urbanísticamente. E despois, preocupáballes tanto o rato, mire, o BNG, xa que falaba de Rubén Arroxo, votamos en contra do plan do Pexón de Lugo, entre outras cousas, porque non estaban claramente protegidos os entornos dos ríos. E, de feito, había algúns que non estaban ni siquiera contemplados. De feito, é un problema que ahora hai aquí no desenvolvemento deste. Pero, mire, tranquilo, para a xente contándolle a verdad, entende. Hai unha parte legal que ten que facer a Diputación e outro Concello, pero hai un plan, ya hai informes, ya hai cousas que son barbaridades que non se van poder facer, por moito que enseñe vostede un plano. E con a verdad, chegase a todos os sitios. Pero vostede ahora o que quere é que nos fagamos, non sei se sería prevaricar, bordear a lei, que estaríamos moi perto da prevaricación, para que o seu amigo, a maiores de levar un entorno público que debía haber seguido sendo público, leve gratis. Non están aquí para defender os veciños de Paradai, están aquí para defender o seu amiguete. Porque se facemos todo isto, aparte de que ao mellor íbamos imputados todos, porque o que propoñen é ilegal, o resultado é que tería as 66 parcelas de forma gratuita, que xa están inscritas o seu nome, o seu amiguete. E esta é a realidade, e a vostedes non lles importa nada que ali se construya, ou só queren mentir e difamar. Esa é a realidade, porque se non fora por acción do Partido Popular, eses terrenos non estarían nesta situación agora. Así que, señora Meijide, soplar e sorber é moi difícil e eu creo que debería decir algunha verdad cando intervén. Gracias, señor Castro. Señora Meijide, segundo turno. Efrén, é tan complicado discutir ou debatir cunha persona que de verdad non fai o mínimo esforzo de documentarse, o máis mínimo, nin de ler un solo papel, de verdad é imposible. Señor Rivera, intentou enredar, e eu valoro positivamente que intente enredar, confundir a xente e demais. Aquí hai dous polígonos. O S13R, que evidentemente foi unha venta feita pola Diputación Provincial, que vamos a explicar agora, e o polígono C de Paradai, que é importante que falemos tamén dela. O S13R vendeuse non un día antes de que tomase posesión o señor Besteiro, senón que comezou a venta máis dun ano antes, evidentemente nun proceso público. Por certo, o que votou a favor o propio señor Besteiro en Suplusa e os seus compañeiros do Partido Socialista. Pero, bueno, eso olvidouselle contar. Olvidouselle contar, ademais, que estivo 18 anos parado nesta corporación. 18, hasta ahora. Hasta o pasado abril que decidiron rexistralo. Xusto mentres decían que non quería que se desenrolase urbanísticamente. E olvidouselle decir tamén que o propietario, quen comprou esos terrenos, ofreceu retrotraer todo o expediente simplemente con que lle devolvesen os cartos que pagou, que é 1 millón de euros, algo menos de 1 millón de euros, despois de 18 anos. Nada de que se vai quedar cas parcelas. Nada. Non manipule, non minta. Devolvenlle os cartos, que hai 18 anos que pagou, el recibe os cartos, entrega as parcelas siguen sendo públicas e despois xa se verá que se fai co suelo e depende da modificación urbanística que poida facer o Concello de Lugo. Por tanto, ese 13R está nas súas mans solucionalo, porque ademais o propio promotor, o propio propietario, puxolle nas súas mans dicíndolle: oigan, a min devolvamos cartos, porque só hai unha demanda xudicial presentada que ofrece como solución a esa demanda precisamente devolver os cartos e devolver as parcelas, e entregar as parcelas á Diputación, pero vostedes non queren devolver 1 millón de euros. Prefieren quedarse cos cartos. Ben, eso está perfectamente aclarado. Teñen o control total dese polígono e demostraron que queren seguir impulsándolo cando registraron o 4 de abril. E o polígono C de Paradai, que conocen moi ben os veciños que están hoxe aquí, ese outro dese rolo urbanístico, participado nun 64,9% por Adif, Concello de Lugo e Diputación Provincial.
E ese impulsaron nesa xunta de compensación, que para que salise aprobado, evidentemente tiña que ter o voto a favor do Concello, de Adif e da Diputación, porque tendo 64,9%, as matemáticas non fallan. Se vostedes non votan a favor, non se impulsan. Impulsaron. E é o que quere constreñir o cauce do rato e o que quere edificar no paseo do rato tamén. Pero dese non dicen nada, verdad? Dese non dicen nada, verdad, Miguel? Porque dese é precisamente do que dicías que non querías. 8 alturas. Pero a vez estabas tramitando e apoiando, e non só eso, votando a favor nunha xunta de goberno para pagar o impulso urbanístico desde a Diputación. Hoxe a solución é moi clara. Como administracións, como membros das xuntas de compensación, pódese desistir dos trámites, desa tramitación, porque tedes o control desas xuntas de compensación. Queredelo facer? Ben, non. Explicado aos veciños que están ali arriba. Legal é absolutamente legal. Moitas gracias. Don Pablo, segundo turno. Pero vamos a ver, eu de verdade, se me fixera caso e tuvera criterio propio e deixara facer caso á súa presidenta provincial, que o vai deixar tirado, como xa fixo con máis xente, e falara unha verdade e se preocupara pola defensa dos intereses do veciños realmente e actuara como representante público de verdade, pois creo que lle iría mellor, de verdade o digo. Porque aparte de non decir nin a súa verdade, eu creo que volve a ser esclavo das súas palabras. Voulle poñer outro exemplo que acaba de decir. Vostede só fala do propietario, non o quita da boca. Chico, eu non sei que lle deu. Pode ser un amor a primeira vista, non o sei. Se ven do 2007, pois eu supoño que ese amor xa estará bastante máis que consolidado, podo entendelo. Pero non, equivócase. Que nós non temos que desistir. O mellor quen ten que desistir é o seu amigo, trasladelle esta oferta, xa que vostede fala con el, ou a señora Candia, trasladelle esta oferta. A Diputación non ten que desistir absolutamente de nada. Nos o problema que temos que tamén somos esclavos dos seus acordos, do que vostedes firmaron. Evidentemente, se isto sae adiante, temos que asumir que 66 parcelas pasan a ser dun propietario de maneira totalmente gratuita. Temos que executar unha sentencia judicial. Esas parcelas están inscritas a nome dese señor que tamén vostede coñece, que tan amigos son del. Entón, non me veña dando milongas. Dixémoslle, claro, que hai que acatar unha sentencia judicial. Ser escrupulosos ca legalidade, porque non facelo supón un costo para as arcas públicas de 3 millóns de euros. Non engañen os veciños, van a ter zonas verdes, pero deixenos que fagamos o que temos que facer, que ese compromiso que o Partido Popular do difunto Cacharro Pardo adquiriu e que ora estamos intentando desenvolver. Eu vexo caras cando falo de Cacharro Pardo, pero despois cando houve que velalo neste salón de plenos, ora querenlle facer homenaxe, non había ninguén do PP, non pasaban da porta. Entón, claro, é que este é o Partido Popular. E ora están rizando o rizo, porque o mellor hai xente que ten moito que dicir aquí do Partido Popular e que se acabará sabendo. Pero nós, o que teño claro, de cara aos veciños, que quede moi claro, que creo que lles quedou bastante meridianamente clara de onde ven esta historia, é que nós temos que desenvolver o plan parcial por imperativo legal e en execución dunha sentencia judicial. Eso é de obrigado cumprimento. A partir de aí, pois que non se preocupe o señor Ameijide. Os que son capaces, eu non sei como poden darlles credibilidade a alguén que nun mes dicen que van a construir, que queren que se construa vivendas e despois queren zonas verdes. Pois o do mismo, facendo cousas mal feitas e enganando os veciños, que é o que fan sempre. Gracias, don Pablo. Señor Efrén, don Efrén. Grazas, señor presidente. Ben, señora Meijide, na súa intervención traicionou no subconsciente, porque, mire, en maio non tiñan disfraz. Estaban a defender os intereses do seu amiguete. Estaban dicindo, oiga, que aquí este home tiña dereito a construir e vostede non lle deixan. Vamos a apurar eso para que poda construir, porque é un favor que lle fixemos o Partido Popular e agora quedou aí no limbo. E despois pareceulles que eso, bueno, que o mellor electoralmente non lles viña ben, e agora siguen a defender o propietario
disfrazándose de defender os veciños e que non se construya no entorno do Río Rato. E xa lle dixen, vostedes votaron a favor de que se poda construir no Pexón, pero tamén, antes falou da legislación, que as plantas de biogás dixo non se preocupe, que xa hai informes. Ben, mire, o que piden nesta moción que faga o Concello que desistir de algo que non fai voluntariamente non o poden facer salvo prevaricar. Eu xa sei que vostede non ten experiencia ninguna en xestionar pública, pero esa é a realidade. Esa é a realidade. Que eu non lerei, pero polo menos sei as normativas, que vostede ou as desconoce ou minte, que non sei o que é peor. Non sei o que é peor. E despois, mire, hai que agardar por as resolucións de Confederación e da Xunta de Galiza, a ver se se pode construir ou non construir ali. Despois, na parte que lle toca ás administraciones públicas, non se preocupe, que eu non creo que esta Diputación nin o Concello de Lugo queiran facer ali edificios. Na edificabilidade que lle toca aos terrenos públicos, pois xa se renunciará, pero todo ten unha... hai que seguir os pasos legales. E despois, se hai que indemnizar, expropiar, pero temos que cumplir os pasos legales que xa lles dixo o señor Rivera que nos marcaba a lei. Pero este punto no que estamos, non estaríamos se non fora por o goberno do Partido Popular. E non minta. Vostedes firmaron 3 días antes de que entrara o novo goberno na Diputación. 3 días antes. Se iso non é estar interino, xa me dirá vostede. Porque mentir nestes casos, que hai papeles e hai datas, non o leva a ningún lado. Firmaron este regalo, este pelotazo urbanístico 3 meses antes de que cambiara o goberno. 3 meses non, 3 días. E quen andaba por ali era el Pedri do Partido Popular. Non son candidatos e cargos públicos importantes agora. O sea, que non veñan aquí a dicirlles aos veciños que vostedes son os que están en contra, porque vostedes son os que nos levaron hasta esta situación e obligaron a Diputación, cos acordos que tomaron hai anos, pero as institucións temos que cumplilos, a que estemos neste punto. Así que o traxe de defensa do entorno do Río Rato quedalles moi grande, porque vostedes venderon o entorno do Río Rato para que se construíra ali. Gracias. Turno de peche, señor Mejide. Bueno, contra as manipulacións, feitos e datos e papéis. Polígono C de Paradai teñen o 64,9% do control. Queren parar esa torre de 8 pisos que decía Miguel Fernández que non quería? Teñen o control 64,9% da Xunta de Compensación, que o poden parar hoxe, registrado no ano 2024. Simplemente hai que decir, como membros maioritarios da Xunta de Compensación, renunciamos a esa tramitación do plan parcial presentado ante o Concello de Lugo. Como membros, Xunta de Compensación, Polígono C. E en canto ao S13R, teñeno máis fácil, porque o promotor, que comprou no ese día os terreos, presentou unha demanda o 25 de febreiro. Non cabe CE, señor Rivera. 25 de febreiro de 2025. O promotor presenta unha demanda contra a Deputación Provincial de Lugo na que exixe a título principal a resolución do contrato de compra-venta celebrado en fecha 11 de julio de 2007, coas consecuencias jurídicas e económicas expostas. Devolver a don Julio Pérez López as sumas abonadas de 909.312,49 euros máis 2.709,88 euros céntimos de adelanto que tivo do 30%. É dicir, teñen na súa man resolver ou non construir esas torres tan solo devolvendo os cartos que hai 18 anos pagou un promotor e que hoxe dice devolvan os cartos e eu devolvo esas parcelas e sigue habendo zona verde. Isto é o que está en riba da mesa da Diputación e vostedes négano, porque minten. Promotor o seu tempo. Gracias, presidente. Bueno, a ver, sin acritud, porque estamos no último pleno antes das vacacións, señora Mejide. Usted acaba de leer, e acaba de leer devolver 900.000 euros, pero non acaba de leer devolver as parcelas. Sí, perdón. Non leu, non. Sí. Non leu. Sí. Sacamos. Oiga, que estou falando eu, non está falando... Mire, señora Mejide, se usted quer armar follón ao final, é o seu problema. E usted non ten a palabra, usted non chamolle a atención por primeira vez. Chamolle o orden por primeira vez. Non ten a palabra e non lle vou consentir. Se quere marchar antes de tempo, non se preocupe, colle o avión, o barco, o que queira. Usted mismo. Pero acaba de ler o que acaba de ler, está grabado. E eu non lle escoitei decir que devolveran as parcelas, non lle escoitei. E, por tanto, non lle escoitei,
vou a decir o que lle iba a decir. Mire, vostede empezou dicindo, en fin, como fai usted, sendo pouco elegante, porque usted si sabe o xustiño, o presidente é aquel, o alcalde é aquel, e eu sabe o que digo, o mentiroso é ese. Ese é o mentiroso. Claro, mire, vostede ademais ten a obriga, como representante público, de defender o interés público. Ten a obriga. E vostede non está facendo. Vostede non está defendendo. Primeiro, non está defendendo os veciños porque fai 4 meses ou 3 meses dicía o contrario. Quería que se fixeran esas viviendas. Sí, eso está nas hemerotecas. Oiga, que non veña usted aquí dicindo o contrario. E, por outro lado, quero defender os intereses particulares de unha persona que comprou esas parcelas que se chama Don Julio. Vostede sabrá quen é Don Julio. Eu non o coñezo. Mire, a Xunta de Compensación, vamos a poñer nombres sobre así, como dice vostede, se quere vai ao xulgado. La presidía o señor don Ramón Arias, que era o que gobernaba a Suplusa, manivellaba en Suplusa, que ademais foi candidato do PP por Lugo, ou non foi tampouco candidato do PP por Lugo o señor Ramón Arias. Tamén estou mentindo. E os informes da Suplusa facía o seu fillo, actual delegado da Xunta en Lugo. Curiosamente, fíxense vostede, para que poder levar asuntos de Suplusa, que fixo? Colegiouno en Madrid, porque estuvera colegiado en Lugo non podía. Colegiouno en Madrid. Isto tamén que sepan os veciños de Paradai. A manipulación que fan vostedes. É que vostedes é de xulgado de guardia. Se houbera xulgados do oficio, iría detrás de ustedes, pero correndo. Correndo. Tiña que pasar o Cantábrico para Irlanda, polo menos. Mire, as parcelas sonlle de don Julio que, curiosamente, durante 18 anos, ou non sei cantos, ou 20 anos, non, 17 ou 18, seguiunos desbrozando o Suplusa porque o mandaba don Ramón Arias. É dicir, unhas parcelas privadas desbrozáballes a Diputación, hasta que, evidentemente, me di cuenta, eso se acabou. Eso se acabou. Porque non hai que confundir o interés público, o dinheiro público, con lo privado. Eso fan ustedes, eu non. E igual me dice vostedes que non fixeron un pelotazo, porque pelotazo, esa palabra que vostede dicía cando dicía fa un pelotazo en Doiras, é dicir, un castillo que non se vai a edificar en nada e ese é un pelotazo, cando además non o comprábamos nós, que o comprou o Concello. Outra cousa que non lle axudamos ao Concello, como axudamos a outros concellos. Aí ao lado ten unha persona que acabamos de axudar fai pouco, por exemplo. Así que aquilo era un pelotazo. E isto que era para construir e sacar rentabilidade, isto non era pelotazo. Que ademais outra cousa, en funcións, como estaba o señor Cacharro naquele momento, non podería asinar o que asinou. En funcións, só se poden asinar asuntos de trámite. Non facer compraventas. E iso fixeron vostedes. E despois dice aquí que acabamos de facer a primeira promoción dese plan parcial. Pois é mentira tamén, usted volve a mentir, porque xa foron 2 veces antes que o Concello rexeitou, pero xa se presentaron 2 veces antes, xa fai anos. Claro, usted anda, en fin, a ver se compón unha historia que lle conveña a usted, pero a historia real non é a súa. Iso é o que é a historia real. E iso é o que deben saber os veciños da Paradai, todos os veciños, non os que lle interesa a usted na máis, todos. Así que venta, escritura e registro faise en 3 días. Isto é algo excepcional. Que me digan a mí quen fai unha compraventa que vai ao notario para comprar algo e ao seguinte día xa o registran. En que sitio é iso? En que sitio se fai eso? Porque eu non o coñezo. E mira que levo registradas unhas cuantas cousas, o nombre do Concello, e nunca me fai o día seguinte o registro. Nunca. Alguna explicación terá, señora Mejide. Por iso se acordan tanto de Suplusa. Agora xa eu entendo agora as cousas, claro. Cantas veces nombraron aquí a Suplusa? Cantas veces? Ese chiringuito que estaba ao servicio do Partido Popular.
e algún ayudante de cámara que hai por aí. Cantas veces acordan de su blusa? Claro, pues a mí o señor Ramón Arias, como asesor que estaba aí ao final, pues cobraba unha gratificación moi importante. Que la gente tamén es bueno que lo sepa, máis de 20.000 euros al año por asesorar. 1, 2 ou 3 reuniones al año. E un amigo suyo que tamén procedía desta casa de asesoría jurídica. Que eso non vou citar. Outro de 20.000. E claro, eso lo corté. Sabe por qué? Porque os chiringuitos a ustedes vanlles moi ben. Pero para defender o interés público non fai falta ningún chiringuito. Mire, nós estamos cumprindo o que asinaron vostedes. Eso está na escritura de compra-venta, que hai que desarrollar un plan parcial. E nós desarrollar un plan parcial non significa nin que vamos a urbanizar, nin que vamos a construir. De eso nada. Nós só vamos a facer un plan parcial. Solo eso. Porque unha cousa é urbanizar, isto hai que dicir ustedes aos veciños. E os veciños de Paradai deben saber que eso non implica facer calles, nin poñer luz, nin facer pisos. Non, señor. É actuar sobre o terreno, nada máis. Sobre a legalidade da calificación dos terrenos, nada máis. Nin urbanizamos, nin construímos, nin promovemos. Para que quede clarito. Ninguna das formas posibles as promove esta Diputación. Eso que lle queda a usted claro. Así que eu non vou ir ao xulgado pola súa culpa. Non. Pode ir por un erro que cometo eu. Pero porque vostede me mande de cabeza a un pozo, o me comprenderá que non. Se fai 3 meses estaba dicindo o contrario, comprenderá que non. Así que non mintan e quen ten que dar explicacións aos veciños de Paradai son vostedes. Vostedes sí que teñen que dar explicacións desde cando venderon as parcelas, como as venderon e porque poñeron a exigencia dun plan parcial. Non fomos nós que poñemos a exigencia dun plan parcial. Foron vostedes. Así que, mire, ten outra solución ainda na mão. Que cando o Concello de Lugo, que quen ten que remitir o plan parcial que nós lle remitimos ao Concello, a Xunta, pois que a Xunta informe en contra. Dígallo, a Xunta, dígallo, oye, cando chegue isto, informa en contra. Non nos poña usted a pelota aos demás, é que nós non a temos. Nós temos que cumplir coa legalidade. E nos guste ou non nos guste, a legalidade poñeron encima da mesa vostedes. E iso é o que teñen que saber os veciños de Paradai. Que non lles mintan, non nos engañen, porque os veciños non teñen por saber todo isto. Pero usted sí. Eles non teñen que saber todo isto. Porque non saben os 3 gemanejes que tiñan en su plusa, non saben os 3 gemanejes que tuveron ustedes para a venta de 60 parcelas ao mismo señor, Que aí non hubo ninguna subasta pública, Ojo, que casualidade que todas foron para o mismo. Si unha subasta pública, sí, na Plaza do Pueblo. Na Plaza do Pueblo. Na Plaza do Pueblo. Señora Meijide, que non ten a palabra. Señora Meijide, a mí non me diga o que teño que facer. A mí non me diga o que teño que facer, señora Meijide. E chamolle a orden por segunda vez. Non vai haber unha terceira, porque entonces xa lle digo que ten que abandonar o pleno. E me dá igual que se vayan todos con usted, así acabamos antes. Non se preocupe. Se o fixeron unha vez, poden facer 2. Pero usted está provocando, e a mí non me vai levar ese terreno. Entende? Porque vai tembla usted moito antes que a mí, hombre. Díganlle á Xunta, e xa yo repito por última vez, que informe en contra o plan parcial de Paradai. E xa non hai problema. Nos cumplimos, porque despois non me podrá decir a min ese señor, oiga, usted non promoveu isto, claro que o promovín, pero eu non son quen aprobo. Eu promovo. Non sei se me entenda o matiz. É moi importante. E despois, cando nos mesamos no xulgado con don Julio, pois xa veremos a ver que pasa. Bueno, eu creo que quedou clara a cuestión. Vamos a someter a votación a moción do Grupo Popular sobre Paradai. Votamos. Votos emitidos 25, votos a favor 12, en contra 13, non hai abstencións, queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 11, que é unha dación de conta da resolución de presidencia de data 11 de xullo
de 2025 relativa á modificación das dedicacións exclusivas e parciais dos deputados do Grupo Provincial Socialista e ratificación do parágrafo 2 do Decreto de Presidencia de data 11 de xullo de 2025 en relación co parágrafo 8.3 do acordo plenario da data 12 de xullo de 2023. Como todos saben, há unha dedicación exclusiva que correspondía ao señor alcalde de Lugo, que renunciou a ela, e o que fixamos foi distribuíla en outros diputados, por tanto, hai que dar conta, foi para que fora aplicable xa neste mes, e votar a súa ratificación. Entonces, se os parece, sometemos a votación a ratificación desta proposta. Así que votamos. Hai xente que non votou, non está xa na sala. Bueno, votos emitidos 24, a favor 24, non hai votos en contra nas abstencións, queda aprobado por unanimidade dos presentes. Pasamos ao punto número 12, que é a dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de xuño de 2025. Punto 13, comunicacións de presidencia que non hai. E punto 14, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Hai un primeiro rogo que formulará don Héctor Corujo. Ten a palabra. Gracias, presidente. O rogo é o seguinte. A estrada provincial 5713 que comunica Sarria coa parroquia de Piñeira foi obxecto dunha intervención entre agosto e setembro do 2024 nun tramo de 2 kilómetros. E, preto de 11 meses despois, nese mesmo treito onde se levaron a cabo as actuacións, o seu firme xa presenta deficiencias que supoñen un risco para os usuarios desta vía provincial. Concretamente, presentaba un burato no centro da plataforma da calzada que, tras a denuncia pública deste grupo provincial, foi corrixido, pero a intervención é unha nova chapuza. Primeiro aplican aglomerado sen corrixir as deficiencias estruturais da vía e despois tapan o burato con formigón, un material ríxido que non é o indicado. As deficiencias nas vías provinciais esténdense tamén a 5701, a estrada de Céltigos, onde se rexistra o mesmo problema que en Castroverde, que se derrete o asfalto da vía os días de calor producindo molestias aos vehículos co seu paso pola zona e facendo case intransitable a pé. A vista do exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Grupo Provincial que a Deputación de Lugo se deixe de chapuzas e realiza as xestións oportunas para acometer o arranxo destas vías provinciais de forma urxente para garantir a seguridade dos usuarios, que complete a mellora de totalidade das estradas 5713 e 5701 e que tome as medidas necesarias para que as intervencións en vías provinciais se realicen coas debidas garantías de execución e acabado. Gracias. Moitas gracias, señor Corujo. Cada un se expresa como quere, pero a redacción que lle dan vostedes a este rogo, a verdade que non é mellor. En todo caso, diría que nós facemos arranxos das estradas e chapuzas son os que fan vostedes metendo a punta do zapato nun bache que non existe. Segundo rogo que formula don José María Fernández. Ten a palabra. Gracias, presidente. A seguridade dos usuarios das estradas provinciais debe ser unha prioridade para o Goberno da Deputación de Lugo. O Grupo Provincial Popular ten denunciado o mal estado firme e outras deficiencias das vías da Deputación, pero tamén ten advertido da necesidade de realizar o desbroce das súas marxes para garantir a visibilidade e, polo tanto, mellorar a seguridade. O Goberno provincial ten anunciado que a mediados de xullo estarían rozadas as estradas provinciais nos 67 concellos, pero a finais de mes aínda hai municipios sen desbrozar. Un exemplo é o meu concello, Concello de Trabada, onde a piques de rematar o mes de xullo os desbroces das estradas provinciais non se remataron, dificultando a circulación en varios destes viais, xa que a maleza invada a calzada, e a sinalización vertical nin se ve. A vista do exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Goberno provincial que axilice os traballos de desbroce das marxas das estradas provinciais onde aínda non se realizou e que para o vindeiro ano as rozas se realicen o antes posible para dispoñer xa a comezos do verán de vías provinciais en condicións de seguridade, ao mesmo tempo que se colabora cos traballos de prevención de incendios e se proxecta unha boa imaxe da nosa provincia ás persoas que nos visitan durante a época estiva. Moitas gracias. Moitas gracias, don José María. Bueno, decirlle que, por si sirve de algo, a Xunta ten ainda bastantes carreteras sin desbrozar e tamén lle podía pedir usted nesta mesma iniciativa, nós hubiéramos dirigidos á Xunta tamén. E
antes de xuño non se pode empezar, e menos un ano chuvioso como este. Nós empezamos o día 2 de xuño a desbrozar, día 2, nunca antes empezaba tan cedo. E o compromiso é acabar no mes de xullo, estamos acabando o mes, estamos acabando os desbroces. Se queda algo por aí solto, pero estás acabando. Por tanto, se quere pode guardar esta iniciativa para o ano que ven, porque ocurrirá o mismo. Estaremos a finales de xullo con algunha carretera por desbrozar, pero a inmensa maioría, 90%, vai estar feito. Moitas gracias. Primeira pregunta que formula don Antonio Mejide. Moitas gracias, presidente. Espero que o acordo que chegaran lles contar algunha verdade máis das que hoxe contou aquí. Pero terá que aclararnos os lucenses canto nos vai a costar que siga no sillón. Porque despois da crise que vimos que sufriu de goberno dentro do seu partido, despois da soidade que hoxe evidenciou nunha moción que anunciou en 67 concellos e que non a registrou naide, pois despois desa realidade, chegar a esa tregua temporal dentro do partido tería un coste. E eu creo que os lucenses temos dereito a conocer íntegramente o coste dese pacto, o coste desa tregua, o coste económico para as arcas provinciais que vai a pagar ca chequeira desta Diputación Provincial, que ya vamos a pagar todos os lucenses, e o coste de outro tipo que pudera tamén comprometer, porque algún outro acordo seguro que comprometeu, temome que non o vai a cumplir, pero algún seguro que tamén comprometeu. Moitas gracias por esta pregunta tan interesante e original. Vai dar resposta a don Pablo Rivera. Pero a pregunta era a mesma, que é que non o teño tan claro. Bueno, supoño que se habrá equivocado, é igual. Será un placer responderlle, como sempre. A ver, como é capaz de facer esta pregunta? Se leva unha semana que non dan atendido nas webs do partido na do Congreso, cambiando os currículums dos seus diputados. Que hasta minten neso. Pide transparencia e andan cambiando os currículos diputados, ata a muller tuvo que dimitir por mentir. Home, eu creo que hai que ser un pouco serios. Eu xa sei que lle dá un titular a señora Candia, ata o apartou ali detrás, que vin eu no vídeo, dixo ali detrás, deixelle decir aí algo ao final, pero eu creo que isto é un pouco serio, digo eu. Moitas gracias. Quer repreguntar? Sí, evidentemente. Cando vai a facer público íntegramente o pacto en torno do PSOE e o custe para os veciños da provincia de Lugo da tregua temporal do Partido Socialista para que Tome poida seguir ao fronte do goberno da Diputación? Oiga, chegaron a un pacto. E ese pacto ten unhas condicións. Algúns xa sabemos o que costou, pero ainda queda un... Gracias. Gracias. Ahora sí. Porque vostede fixo a pregunta na repregunta. Claro. Eso, vai tomando nota que eso non vou a consentir. Xa yo digo que non o vou a consentir. Ustedes terán as formas que teñen, chamar a atención, facer esas cosillas. Aquí somos serios. Usted o foi a pregunta. Xa yo dixen un día, fíjense como fan os parlamentos. A pregunta ou rogo é pregunta ou rogo. Non é unha exposición previa, que isto non é un debate, non é unha PNL, non é unha moción. Por tanto, váyanse acostumbrando. Dito eso, tamén brevemente, señor Rivera. Vale. Pois digo, o mellor cando vostedes fagan públicos os pactos da vergoña en Viveiro ou cando lle recoñecen ao presidente que é capaz de tamén, inda que vostedes digan que non, asinar convenios co Concello de Palas en Xove e o feliciten por elo. Moitas gracias. Gracias. Hai unha segunda pregunta que formula don Jesús Núñez. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. Boa tarde a todas e a todos. Nos últimos anos, este grupo provincial, xunto co portavoz do PP na Fonsagrada, demandamos en numerosas ocasións o desbloqueo do polígono industrial da Fonsagrada que o Goberno provincial presidido por José Ramón Gómez Besteiro anunciara no ano 2009. Agora, logo de 16 anos de retraso, aprobouse a licitación das obras de urbanización desta zona industrial tan necesaria para o desenvolvemento empresarial deste concello. Pero, a pesar deste desbloqueo, temos que lamentar que o Goberno bipartito desta institución provincial continúe sen cumprir os compromisos en materia de desenvolvemento industrial de máis municipios da provincia, como o caso do polígono industrial de Baralla, unha área con máis de 200.000 metros cadrados, iniciado hai 19 anos pola Diputación
e paralizado completamente polos distintos gobernos de PSOE e BNG a pesar de terse realizado un investimento de casi 1,5 millón de euros. A vista do anteriormente exposto, este grupo pregunta en que data ten previsto o Goberno Provincial da Deputación de Lugo impulsar o desenvolvemento do polígono industrial de Barallao. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Señor Rivera. Pois eu creo que esta pregunta se equivoca de interlocutor. Eu creo que, se ya queren facer, fagan a Xunta, que é a que ten competencia en desenvolvemento industrial. É unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia, non nos. Moitas gracias, señor Núñez. ¿Quer repreguntar? Ten a palabra. Isto vendo un compromiso anterior, entonces a pregunta sería, pensan ofrecerlle algunha solución para esta situación, dado que os terrenos son da súa propiedade ao Concello de Baralla? Moitas gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Señor Rivera. Voulle responder, inda que non quería, pois é que vostede non é culpa del, que lle mandou o alcalde preguntar. O alcalde falou comigo nunha ocasión e xa sabe cal é a solución, a que se llevemos a moitos concellos. Oye, os terreos están á súa disposición. A Xunta que ten a competencia, pois teno todo feito. Encima, estamos dispostos a non cobrarllos. Ahora ben, bueno, se os pide a Xunta, que ten recursos de abondo, pois habrá que cobrarllos. Pero o Concello, dende logo, seguiremos a mesma folla de ruta que temos con outros concellos. Moitas gracias. Bueno, unha vez rematado o orden do día e pasado el fragor del debate, desearles a todos unhas felices vacacións e vémonos en setembro. Moitas gracias. Levantamos a sesión.